Boa tarde. Imos dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno de Abril do 2024. Sí? Sí? Ben. E antes de darlle lectura aos puntos da orde do día, gustaríame darlle as grazas a todos os grupos da Corporación Municipal que acordamos unha declaración institucional para que Ribeira poida ser un concello nos que os exames de conducir se poidan realizar dentro do termo municipal. Esta declaración foi suscrita por todos os grupos da corporación e doulle lectura. Na actualidade, Ribeira tópase a máis de 70 km de Santiago de Compostela, cidade na que a maioría das persoas do noso municipio deben examinarse para obter o permiso de conducir, unha cuestión que implica un prexuízo para as autoescolas e o alumnado inscrito. A pesar de que Ribeira é cabeceira de comarca e conta con máis de 26.000 habitantes, esta proba non pode realizarse no noso concello. Esta circunstancia supón que o alumno ou alumna debe perder máis tempo, toda a mañá ou toda unha tarde, para poder realizar prácticas en Santiago de Compostela, onde será examinado ou examinada. Por outra banda, as autoescolas tamén deben asumir un custo maior que outras para poder formar o alumnado ao teren que desplazarse ata a capital de Galicia. A conveniencia de que Ribeira conte con autorización para poder realizar esas probas no termo municipal é un asunto que suscitou o consenso unánime de todos os grupos da Corporación Municipal, tanto de agora como no pasado, aprobándose reiteradamente esta demanda. Ademais da propia Corporación Municipal, tamén se teñen pronunciado entidades como a Asociación de Empresarios e Empresarias de Ribeira ou os profesionais que traballan no sector das autoescolas. Tendo en conta que Ribeira reúne todas as características para poder celebrar os exames, esta Corporación Municipal solicita que se estableza como sede para a realización dos exames de conducir o noso termo municipal a maior brevidade posible. Ben, pois unha vez lida esta declaración institucional que tamén lle pasaremos ás administracións competentes, imos dar, se lles parece, aprobado por asentimento, se non hai nada que engadir, suxerir ou modificar, as actas do Pleno Extraordinario e Urxente do 20 de marzo e a acta do Pleno Ordinario do 2 de abril. O punto número 3 da orde do día é a regulación do proxecto de ordenanza do servizo de taxi no Concello de Ribeira. Como ben saben, esta cuestión veu por erro ao Pleno do mes pasado e unha vez que xa temos o borrador consensuado coa Asociación de Taxis de Ribeira, este trámite de consulta pública está obrigado pola lei do procedimento administrativo das administracións públicas. Esta ordenanza, basicamente, traémola a pleno porque consideramos que mellora a regulación dun servizo esencial no noso municipio. Ademais, dalle maior seguridade xurídica tanto ás taxistas como ás persoas usuarias deste transporte público. Este texto normativo, entre outras cousas, recolle os requisitos para ser titular dunha licenza, o procedimento de tramitación de transmisión destas propias licenzas, paradas, descansos, reclamacións e os deberes das persoas usuarias ou, por exemplo, os taxis adaptados, así como, por exemplo, un servizo engadido como é a cobranza mediante medios telemáticos, algo que hoxe en día non se podía realizar en todos os taxis. Dentro do Concello de Ribeira queremos agradecer públicamente e de maneira especial ao colectivo dos taxis por facer todas as achegas oportunas que melloraron este texto e que contan co seu visto bo. Iso redunda en que Ribeira terá un regulamento específico sobre este transporte público e que vai mellorar o seu funcionamento e tamén que poderá servir como texto normativo ante calquera incidencia que teña este transporte público. E, ademais, nun contexto no que o transporte por estrada funciona de maneira deficiente e, hoxe en día, as súas consideracións a este texto normativo. Sen máis, grupos que desexen intervir, señor Suárez Puerta, polo Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, como acaba de decir, esta proposta ven a cumprir un requisito legal, xa que o anterior regulamento, que era do ano 2016, requería que se adaptase tras manter conversas tanto coa Asociación dos Taxistas. Chegamos a final a un texto de consenso no que les aportaron a súa visión, a súa experiencia, e dende aquí quería agradecerlle e mostrarlle todo o meu respeto aos seus aportes. Neste sentido, a min gustaríame sinalar algúns detalles que ten o regulamento respecto ás achegas que foron facendo os taxistas. Neste sentido, o regulamento establece a obriga de que os vehículos non teñan máis de 12 anos dende a data da primeira matriculación,
Créase unha proba para obter un permiso municipal de persoa conductora de taxi. Desta forma entendemos que o que se vai a conseguir é profesionalizar en maior maneira o sector do taxi. Respecto a este tipo de probas, acordouse tamén cos taxistas a realización de forma periódica deste tipo de probas para que si necesitan levar a cabo algún tipo de contratación por algún tipo de motivo, exista unha serie de xente dentro de Ribeira que teña esta certificación e por tanto non teñan problemas para leválo a cabo. Por outra banda, tamén se establece a obrigación de que todos os taxis teñen que levar taxímetro e aqueles que non contaban con el deben contar cunha impresora de factura de forma obligatoria cando instalen o novo. Establecese tamén a posibilidade de levar a cabo contratación por prazas con pago individual. Isto quere decir que se pode levar a cabo viaxes da seguinte maneira. Este servicio compónse dun traxecto principal solicitado polo primeiro viaxeiro e dous traxectos accesorios que deberán discorrer sempre dentro do traxecto principal para que os usuarios podan subir e baixar durante a viaxe. Cando se contrate este servicio se facilitará o orixen e destino, data e hora, xa que ten que ser reservado previamente, así como o número de prazas que se desexan contratar e os usuarios que deberán coñecer o precio que o taxista vai a cobrar por este servicio. Así como tamén se establece a obligación por parte de todos os taxistas de levar a cabo métodos de cobro telemático, cousa que hasta ahora non se podía facer, polo tanto os veciños de Ribeira van a poder pagar unha tarxeta de crédito, por exemplo, en todos os taxis. Para incorporar este tipo de método de pago terán 6 meses contados a partir da aprobación da ordenanza. Os taxistas tamén aportaron distintas características, como podía ser a sinalización de luces, do que son as sinais de o Concello, o demais a través de o que todo o vehículo. E por último, este regulamento permitirá que cada taxista pode instalar biombos de seguridade homologados nos vehículos. Isto queda a disposición de cada un deles, polo que desta forma se aumentará a seguridade dos taxistas, que teñen un sector que, pode, as horas que traballan poden chegar a ter algún problema, así como tamén se establece a posibilidade de que deneguen o servicio de taxi se solicita levar un número de persoas superior ao número de prazas do vehículo, se a persoa que solicita o uso do taxi se encontra en un estado de embriaguez manifesta ou baixo efectos de estupefacientes, cando o recorrido vai por vías que poden ser un peligro tanto para o condutor como para os ocupantes, ou cando exista unha reiteración de impagos polos servicios prestados. É dicir, se unha persoa ao longo dun ano, durante 2 veces, non fai pago do servicio que contrata, o taxista poderá denegarlle o servicio. Máis nada, moitas gracias. Señor Suárez, que anda do Partido Barbanza Independente. Señor Mariño. Bueno, pues por parte del Partido Barbanza Independiente, solamente 2 líneas. Todo nuestro apoyo a esta propuesta pues viene refrendada por el gremio, pues así debe ser este tipo de ordenanzas. Un documento consensuado con el sector en lo relativo a la ordenanza reguladora del sector del taxi, y desde nuestro partido, como ya he dicho anteriormente, agradecer también al sector todas sus aportaciones hasta el día de hoy. Nada más, nuestro grupo votará a favor de esta ordenanza. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Hola, boas tardes, veciñanza de Ribeira. Señor alcalde, concelleiras e concelleiros, desde o Concello de Ribeira, tras xuntanza cos representantes do sector do taxi, preséntase o proxecto da ordenanza para a súa correspondente aprobación neste pleno, o cal ten como obxectivo a regulación do réxime xurídico aplicable ao servicio do taxi no municipio de Ribeira. Este proxecto introduce como fin a adaptación á nova regulación do servicio do taxi, modificacións na transmisión de licencias, extinción de licencias, antigüedade dos vehículos que se fixan un máximo de 10 anos, as titulares ou titulares, a licencia terá como requisito o coñecemento básico dos primeiros auxilios, na sustitución de vehículos sempre se supoña mellora para o servizo, cambio obrigado para cobranza de servicios que se establecen 50 euros, o máximo de 9 prazas nos vehículos que leven unha praza para persoas usuarias de cadeira de rodas. Os servicios poderánse adquirir, os vehículos poderánse adquirir por renting, sustitución do libro de reclamación por follas de reclamacións, e dentro da competencia municipal o Concello intervirá no sometemento da licencia municipal previa, fiscalización
da prestación, revisión das tarifas, ordenanza fiscal reguladora das tasas, disposición complementaria para a prestación, así como outras establecidas nas normas legais regulamentarias. Todas elas se consensuaron cos representantes do Servicio do Taxi en Ribeira, chegando a un acordo unánime que satisface tanto aos profesionales como aos usuarios do servicio. Moitas gracias, señor alcalde. Quenda do Partido Popular, señor Lijó, ten a palabra. Boas tardes, señor alcalde, boas tardes, concelleiros. Hoxe estamos aquí escoitando como todos os grupos se poñen méritos e queremos, dende o Partido Popular, deixar ben claro que o primeiro grupo en xuntarse co sector, co presidente da Asociación de Taxis de Ribeira, foi o noso partido, o Partido Popular. Se trataron unha serie de puntos porque o primeiro proxecto que vostedes presentaron podemos calificar de moitas cousas, pero o que máis predomina son puntos que non se adaptan ao que é o Concello, a necesidade do Concello de Ribeira. Falaba de aeroportos, falaba de ferrocarril. A sorpresa nosa foi que, despois de manter unha reunión para aclarar os puntos co sector, co presidente, para que nos dixera que puntos correxir, tiñamos xa todos os deberes feitos e no pleno anterior retira o punto sin dar máis explicación que decir que foi un erro, cando se había aprobado en comisións informativas para traelo a pleno, co cal non foi un erro. O que foi é que non se traballou o que había que traballar. Iso é o punto número 1. Logo, sorpresa é que traese, despois de comisións informativas, outro proxecto de ordenanza, vamos a chamar a versión 2.0, donde corrixen unha serie de puntos, pero deixan outros sin correxir que estaban xa tratados co presidente da asociación. Nós creemos que é unha falta de respeto, primeiro, hacia o sector dos taxis, que fan unha moi gran labor, con gran sacrificio personal de tempo de dedicación, e que non se lles está respetando como deberá. E logo, como sempre, como xa é habitual, a falta de respeto hacia o grupo mayoritario de Ribeira, que é o Partido Popular. Porque atendemos a unha terceira versión de proxecto de ordenanza hoxe, día do pleno, ás 12 da mañán, sin tempo suficiente como para poder analizar os puntos que se modifican ou os que non. Vostedes agora falan, o señor Suárez Puerta falaba de 12 anos de antigüidade para os vehículos, a señora do Bloque Nacionalista estaba falando de 10 anos, falando uns unhas cifras, outros outras. Eu lle podo aclarar, son 10 anos por normativa autonómica para os vehículos normales e 12 anos para os vehículos adaptados. Ese era o acordo que tiñamos falado co presidente do sector. Por a nosa parte non vamos ser unha traba para que esta ordenanza salga adiante, porque entendemos que é necesaria para o bo funcionamento, para evitar as discrepancias con os problemas, os conflitos que poda haber internos dentro do sector, pero si lles pedimos que teñan un pouco máis de respeto, un pouco máis de, polo menos, de empatía co sector, porque isto xa podía estar aprobado hoxe, e ben o verán aí o momento de maior traballo para eles, e queremos que salga adiante canto antes. Por a nosa parte, nada máis. Gracias. Gracias, señor Lijó. Nada, simplemente dicirlle que no texto que hoxe imos someter a votación a antigüidade son 12 anos. 12 anos, non 10. Por outra banda, dicirlle, simplemente houbo dúas versións. É dicir, a versión cando se presentou por erro a este pleno e despois a segunda versión que foi a mellorada cas achegas de todos os grupos, de todos os taxistas. Por tanto, non, hai dous. Hoxe ás 12 da mañá. Hai dous. Hai dous. Imos sometelo a votación. Eu xa lle digo, non hai... Perdón. Se me deixan intervir, poderemos explicar. Únicamente hai esta versión que se vai a someter agora a votación, que é o que recollemos cas suxestións do grupo de taxistas de Ribeira. Vostedes, se queren, poden non ser un obstáculo, como ben dicía o señor Lijó, e poden
votar a favor ou absterse desta consulta pública. Saben que despois hai un procedimento de exposición pública para que calquera persoa poida achegalo. En todo caso, eu só lle avanzo, este texto foi entregado directamente aos taxistas, tanto en versión digital como en papel, para que poidan facer as achegas oportunas. Antes de traelo a esta sesión plenaria, preguntouse se había algún tipo de corrección que facer e deron o seu visto bo. Por tanto, esta é a versión que temos, este é o... Este é o texto proposto polo Grupo de Goberno e que foi consensuado cos taxistas de Ribeira. Por tanto, señor San Pedro, ímolo someter a votación. Votos a favor desta proposta de ordenanza reguladora do servizo de taxi. 11. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 11 votos a favor e 10 abstencións. O punto número 4 é un expediente que xa se trouxo en máis ocasións a pleno. Neste caso é a posta a disposición da parcela municipal a favor da Consellería de Educación e Formación Profesional e Universidades da antiga comisaría de Ribeira. Esta edificación, como ben saben, pois foi sometida a pleno para que pudera ser entregada á Consellería de Educación co obxectivo de ter unhas instalacións axeitadas para o colexio grupo, unhas instalacións que son necesarias para poder darlle acollida a todo o estudantado e, por tanto, dentro do Concello de Ribeira non queremos máis que facilitar que a Consellería poida equipar ese colexio do grupo coas aulas suficientes e coas instalacións necesarias para dar acollida a todo o alumnado e a comunidade escolar. A vontade deste Concello é iso, mostrar toda a súa colaboración para que o ensino público de Ribeira sexa atractivo, que poida ter todos os servizos necesarios e agardo tamén que a Consellería poida desenvolver esas actuacións de ampliación dese colexio a maior brevidade posible, basicamente porque agora mesmo sería necesario ampliar esas aulas para dar acollemento a todo o alumnado que teñen a día de hoxe. E, ademais, hai que ter en conta de que xa lle temos solicitada unha reunión ao propio conselleiro para comentarlle outras cuestións que teñen que ver co ensino público en Ribeira. Grupos que desexen intervir, que anda o Partido Socialista, señor Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, esta proposta vai a permitir que o CEIP, o grupo, poda contar, cando se leve a cabo, cunha biblioteca, xa que actualmente non teñen unha biblioteca en condicións. Vai a permitir que os alumnos con necesidades especiales podan ser atendidos correctamente, vai a permitir que o comedor o CEIP o grupo poda ter ao mellor unhas instalacións correctamente. A súa vez tamén esta instalación necesita urgentemente tamén un mantenimento e unha recuperación, polo que esperamos que a Consellería de Educación leve a cabo a obra o máis rápido posible. Nada máis, moitas gracias. Do Partido Avance Independente, señor Mariño, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Desde el Partido Avance Independiente, como no podía ser de otra manera, vamos a apoyar este punto, pues que, tal como es de suponer, la corporación, vecinos, padres, madres, el alumnado son conocedores de los problemas de espacio de dicho centro educativo que nos ocupa en este momento. Como saben ustedes, las nuevas ratios en educación hacen que se necesite más espacio en los centros escolares. Desde el Partido Avance Independiente deseamos e instamos una vez más que la Consellería de Educación realice dichas obras lo antes posible. Pues como he dicho anteriormente, es una obra muy necesaria y de no llevarse a cabo podría ir en detrimento de otro tipo de actividades, de otras actividades en dicho centro educativo. Como no podía ser de otra manera, el Partido Avance Independiente votará a favor de dicha propuesta. Moitas grazas. Quen do Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Alcalde, boa tarde a todos e a todas. Ben, hoxe chega a pleno o último trámite dunha bella reivindicación da comunidade escolar do Centro de Educación Infantil e Primaria do Grupo, que é a posta a disposición da antigua comisaría a favor da Consellería de Educación. Este trámite é indispensable para empezar as obras de remodelación dese edificio e poder utilizarlo como dependencia educativa.
O colexio do grupo fai anos que ten carencias de espacio e que lle impide ter desdobres das aulas e incluso non poder facer as obras de rehabilitación como poñer un ascensor no edificio de infantil por non ter sitio onde dar as aulas e que esperamos que podemos poder solucionar a anexión deste edificio. Dende o Concello de Ribeira se solicitou unha entrevista con o Concelleiro de Educación e estamos á espera da súa contestación para poder solicitar que estas obras do grupo se axilicen ao máximo posible, pero que tamén se atendan as inversións que necesitan outros colexios de Ribeira. Inversións que lle corresponde facer a Consellería, como son arranxos de tellados, envolventes térmicos, polideportivos, etc. E que, aparte deso, de facer esas obras que necesitan os colexios, atenda as demandas do profesorado que se necesita para atender a diversidade e ao alumnado con necesidades especiales que solicitan as direcciones dos centros. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Quen do Partido Popular, señora Pérez, ten a palabra. Gracias, boas noites. Dende o Partido Popular alegrámonos de que os trámites que comezamos no Goberno sigan o seu curso. Neste caso, en xullo de 2022, levamos a pleno a mutación de manual do inmoble, cambiando o seu destino de uso de oficinas a uso docente. Coñecendo as necesidades do colexio grupo dende fai anos, trátase dun colexio situado no centro urbano cunha elevada cantidade de matrículas, que leva décadas lidiando coa falla de espazo físico, chegando a ter que tomar decisións como as de anular aulas como a de música informática ou a propia sala de mestres, e tendo que facer verdadeiros malabares para impartir materias como inglés, religión católica evangélica, educación en valores e psicomotricidade, ante a imposibilidade de poder crear aulas específicas para estas e máis materias que precisan de espazos concretos. Sendo coñecedores desta situación e dende o anterior Goberno non deixamos de dar pasos, facendo numerosas xestións ante a Consellería de Educación e ante a Delegación Territorial de Educación. E grazas a todo ese traballo e esas xestións, xa no seu día un equipo técnico da Consellería veu a analizar a situación e as necesidades do inmoble. Froito dese traballo, deixamos unha herdanza que hoxe prospera sen dar lugar a críticas. Por iso é importante seguir adiante con esta proposta de poñer a disposición a parcela municipal a favor da Consellería de Educación, xa que ao tratarse dun proxecto de gran envergadura non pode ser levado a cabo polo Concello. Esperamos, iso sí, xa que é competencia municipal, entre outras, a conservación e mantemento dos centros de educación de titularidade local, que se escoiten de igual forma as necesidades de outros centros, xa que moitas destas necesidades son tamén primordiais e si poden ser atendidas por parte do Concello, como pode ser o caso da pista exterior do Colexio de Olveira, que precisa, por seguridade, un arranxo, como o que o anterior Goberno realizou no Colexio de Frións, entre outros moitos casos. Sen máis repetir que, pola nosa parte, sempre estaremos a favor das accións que melloren as condicións dos nosos estudiantes e docentes. Nada máis, gracias. Moitísimas grazas, señora Pérez. Ben, pois imos pasar a votar a disposición da parcela municipal da antiga comisaría a favor da Consellería de Educación. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto quinto, que é a expropiación de terreos para a execución do proxecto de condicionamento do sendeiro do Rego Pedrín. Aí é unha expropiación que quedou pendente, que é basicamente este acordo quere mostrar a conformidade do xusto prezo que se marcou entre o Concello e a propietaria da parcela, que ascende a unha contía total de 2.680,60 euros. É unha cuestión de procedimento que quedou pendente noutro pleno. Pasamos, se hai algún grupo que desexe intervir, se non, pasamos. Sí, quenda do Partido Popular, señor Reiriz. Vale, boas noites a todos, gracias. Bueno, nós estamos de acordo neste punto en pagarlle canto antes a esta xente ante os informes favorables dos técnicos e o seu bo traballo do Concello, pero sería moi corto simplemente aprobar o punto sin falarlle un poquinho do sendeiro. Este sendeiro que podemos invitar a todos os ribeirenses e foráneos, unha bonita senda de 700 metros máis ou menos, que ven sendo unha réplica do río Artes, ainda que moitos menos kilómetros. Poderíamos prolongalo, porque sabemos todos perfectamente que, en que comeza en Ribeira, non termina no río Pedrín. Continúa hacia Frións, por toda esta detrás da Oleadora, continúa hacia o Parque Periurbano, e, como non, pasa por diante da ermita de San Pelayo de Carreira, de San Roque, a famosa
O famoso noso San Roque é simplemente con cruzar a carretera, pasamos por diante da Granxa, podemos ir para o Castro da cidade e incluso chegar ao Vilar. Agradecemento por parte de dous veciños que están aí na zona da Granxa, por onde circulan habitualmente, e que nos invitan a todos a ir bastante máis a menudo, non solamente o día que temos un pleno para mirar como están as instalacións, sino disfrutalo durante todo o ano. E como me comentaba o señor Juan, si pasamos un poquinho a menudo, é a 7 da mañá ou a 7:30, darános lugar a cruzarse todos os días con un raposo con 3 patas que o leva vendo durante 2 anos e pico. É digno de ver e de admirar, e, bueno, pois, simplemente dicir que, de acordo con este punto, e seamos capaces de continuar os mantenimentos, porque a maioría das sendas que se fan normalmente teñen 1 metro, 1 metro e pico, e despois quedan en 20 centímetros ou en 30. A erva crece demasiado rápida, a xente que temos para traballar sabemos perfectamente que non son capaces de atender en todos os sitios, pero, bueno, pedimos que o mantenimento sea o mellor posible para que a xente, cando discorre por aí, pues que salga o máis contento posible. Moitas gracias. Señor Reiriz, moitísimas grazas. Pasamos daquela a votación desa expropiación para a execución do sendeiro do Rego Pedrín. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 6, que é a rectificación do inventario municipal, e dou a palabra á concelleira de Facenda, a señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, temos un momento sobre a mesa a actualización, a ratificación do inventario municipal. O inventario é un documento vivo, como saben todos vostedes, que necesita e precisa de ir actualizándose, correxíndose todo aquilo que sea e que requira pois de actuacións de modificacións. Traemos, en este caso, incluir distintas propiedades ou bens que se foron adquirindo, e antes de que o diga o Partido Popular, pois eu vou a dicir que aquí se van a dar altas adquiridas polo equipo de goberno anterior, adquiridas na reta final da legislatura, co cal, evidentemente, vostedes non estaban en fecha para facer pleno e non lles era posible facer esta inclusión no inventario desas parcelas, aparte, ademais, de que normalmente esperamos a ter un volumen de variacións para traer a trámite plenario esa modificación do inventario. Estou a falar desas vivendas, desas edificios que se adquiriron na rúa Romero Ortiz para mellorar todo ese espacio, para mellorar, a parte desa rúa, facilitar tamén ter unha superficie para unha pequeniña plaza, un pequeniño espazo de convivencia cos veciños. Temos tamén aquí para incluir esa nave industrial que se lle adquirira a Madera Skype, a cal foi co obxecto de dar un servicio aos servicios municipais, tanto do grupo de emerxencias municipais como tamén ten cabida para outras necesidades que teñamos. Hai que dicir tamén que isto non se adquiriu gracias a subvención, sino que se adquiriu pois gracias a esas operacións de endebedamento que ao final os ribeirenses van a pagar dos seus petos, directa ou indirectamente, pero que van a ser todos os ribeirenses os que afrontaron o custe destas adquisicións. E, por outra parte, traemos tamén a adquisición por adxudicación administrativa, é dicir, de aquelas persoas físicas ou xurídicas que acumulan un volumen determinado de débeda e que leva os expedientes de recaudación á vía executiva e que rematan nun procedimento de embarga e de subasta de bens. Bueno, pois, en este caso, en esta situación, o Concello vai a ter a propiedade de uns locales destinados a garaxes e trasteiros nun edificio en Avesadas. Son en concreto 9 plazas de garaxe e 7 trasteiros. E tamén, por outra parte, temos tamén a adquisición de 7 trasteiros na planta cuarta dun edificio da rúa Cristóbal Colón, que tamén foron adquiridos polo mesmo trámite que lle explicaba nos anteriores. Incorpóranse tamén en esta modificación do inventario todas aquelas
cesións que se foron facendo gratuitamente ao Concello e que viñan condicionadas para outorgar esas licencias urbanísticas. Ben sexa licencias de obra, ben sexa licencias de segregación. Son cesións que se recollen, que afectan a numerosas parcelas e que todas elas vamos a proceder tamén a incorporar. Temos, por outra parte, tamén aquí a variación dos contratos de arrendamento. Cando chegamos ao Goberno, nos encontramos con que, por rexistro de entrada, se nos presenta un escrito no que un particular que tiña alugado unha parcela ao Concello para dar servicios en torno do cemiterio municipal. Curiosamente, ese particular está vinculado a unha concelleira do Partido Popular, comunicou a voluntad de rescindir ese contrato de alugueiro. Eu me pregunto se ao mellor tiñan pensado de poñer paus nas rodas a este novo equipo de goberno e dificultar ese espacio para estacionar preto do cementerio. Evidentemente, como tiñan dereito, tal cual estaba asinado ese contrato feito polo goberno anterior, non nos quedou máis remedio que aceptar a voluntade dese propietario e poñernos a buscar outra parcela no entorno. E así se recolle esta modificación do inventario tanto a baixa da parcela que vostedes habían feito o contrato de aluguer e que con nós non quixeron seguir mantendo ese alugueiro, e se formaliza un novo contrato de arrendamento para outra parcela tamén ali no lugar, no entorno do cementerio, que, como xa ben todos saben, está a disposición de aqueles que o precisen utilizar para estacionar no entorno. Damos conta tamén e damos a alta aquí dese contrato de arrendamento feito co Colexio Mariño para, mentras estamos ca obra que se está a realizar no edificio do Concello, para foi o local, ese colexio, o antigo Colexio Mariño, o que se trasladou toda a documentación do arquivo que había no Concello. Ali está. E, por outra parte, tamén se trae en esta modificación a inclusión de dúas parcelas no inventario municipal, dúas parcelas que pertenecen á Parroquia de Artes, a instancia e solicitud de un cidadán que foi concelleiro tamén neste municipio, o señor Vilas Álvarez, no que pide que se incluya no inventario municipal dúas parcelas a 912 e 913 do polígono 902 e que, en base ao informe que emite a enxeñeira municipal dicindo que na riqueza rústica do ano 1964 constaban esas parcelas como de titularidade común do municipio de Ribeira. Como saben vostedes, contra estas alteracións por parte de particulares, se alguén se considera con dereitos sobre este tipo de alteracións, sí que tamén se pode recurrir, e decirlles que, por outra parte, tamén dende o Concello, como ben saben, se estuveron adquirindo últimamente moitas máis parcelas, sobre todo esas que afectan ao polígono industrial, que non se recollen aquí. Esperamos ter ese expediente completo para xa despois traer todo en conxunto. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Grazas, señora Pouso. Quen das dos grupos que desexen intervir? Polo Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias e moi boas tardes, noites a todos. Non sei se despois do exemplo que nos dou esta mañá o presidente do Goberno, algún concelleiro deste grupo, ou mesmo quen lle fala, vai ter que coller 5 días para pensar na comparecencia que acaba de facer a señora Pouso. Pero, bueno, dende logo que non aprendemos nada do que dixo esta mañá o señor Pedro Sánchez. Ben, como ben saben e como ben se decía anteriormente, isto é un documento vivo e basicamente todos os anos nos enfrontamos a unha serie de modificacións, como se explicaba anteriormente, pois por esas altas en cesións, por compras ou por algúns inmobles que recaen no Concello pois por débedas coa Diputación normalmente. Están tamén as aportacións do señor Vilas, que segue facendo pois un labor moi importante neste senso, como facía dende logo, cando ocupaba ese
escano de concelleiro e pois aporta aquí 2 parcelas para rectificar. Efectivamente, aparecen altas que foron pois resultado de esas inversións que fixo o anterior equipo de goberno. Efectivamente, unhas altas que se rexistran hoxe porque pois non se poden rexistrar no momento que se compran, ao igual que as adxudicacións da Deputación, que tamén foron xa da anterior legislatura, pero se están dando de alta todavía no día de hoxe. Son esas 9 plazas, esos 3 trasteiros dos que se falaban. Eu quero falar tamén pois desas altas, como decíamos, as altas das casas de Romero Ortiz, coas que se dou solución pois a un problema que viñan sufrindo os veciños desa zona pois de inseguridade, de ocupación, e dende logo que agardamos que se rematen as xestións, que se rematen as obras que hai que facer ali, porque pois hai que deixar a zona que estaba prevista de esparcimento, tirar tamén unha das casas que todavía sigue en pé, e dende logo creo que logo de ser capaces de eliminar pois aquel, como digo, punto negro de venta de drogas que durante anos foi pois fonte de moitísimos conflitos para a veciñanza, pois agardamos poder ver iso rematado canto antes, porque iso, ao igual que a nave industrial que se lle comprou a Madera Skype, pois tiña un uso destinado a albergar aos equipos de emerxencias, e hoxe en día pois vemos que ningunha acción nin a outra pois tiveron movimento ningún por parte deste grupo de goberno. Decir tamén que efectivamente nos alegramos dese crecemento patrimonial do Concello de Ribeira, porque ademais é un crecemento patrimonial de todos os ribeirenses, gracias a ordes de endebedamento, sí, ordes de endebedamento, gracias tamén ao beneplácito de quen hoxe é goberno e antes era oposición, señora Pouso, porque eu recórdolle que en minoría as ordes de endebedamento pois non os podíamos aprobar nos solos, e polo tanto, pois agradecemos a quen naquel momento pois apoiou as ordes de endebedamento para hoxe poder presumir de que Ribeira pois ten un patrimonio máis amplo con esa nave, con esas casas que son as de Romero Ortiz e que en outro momento pois puideron ser a Curva da Muiñeira ou similares. Así que pola nosa parte nada máis e agardando pois que o patrimonio do Concello siga pois sendo cada ano un pouquiño maior, tamén gracias a esas cesións que as licencias de obra pois aportan a este Concello. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas gracias, señor San Pedro. Pois pasamos xa á rectificación do inventario municipal. Votos a favor do punto. Aprobado por unanimidade, moitísimas grazas. E pasamos xa ao punto 7, que é a rectificación dun decreto onde se aproba un convenio de colaboración entre os concellos de Ribeira e de Porto do Son para a execución do Obradoiro Taume 10 e a solicitude conxunta desta axuda. Ten a palabra a señora Betanzos para presentar o punto. Ola, boas tardes. En primeiro lugar, agradecer a colaboración nestes obradoiros do Concello de Porto do Son. Estes obradoiros nacen co fin de promover e garantir a igualdade e calidade de vida da veciñanza. Neste pleno presentarase a rectificación do decreto para a aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Ribeira e Porto do Son para a execución do obradoiro de emprego Taume 10 e solicitude conxunta dunha axuda para o seu financiamento. En dita colaboración impartirase as especialidades de traballos de carpintería e moble e actividades auxiliares en conservación e mellora de montes. O obradoiro, como en anos anteriores, solicitarase para 20 alumnos traballadores e, no caso de concederse, corresponderánlle 10 alumnos a cada concello, 10 ao de Ribeira e 10 ao do Porto do Son. Se o número non for enteiro, o Concello de Ribeira corresponderálle un máis. Ambos concellos obríganse a adoptar os acordos e asumir as obrigas necesarias para a aprobación do proxecto de obradoiro de emprego Taume 10, poñendo os medios, documentación e financiamento preciso para dita ejecución no exercicio 2024. Moitas grazas. Grupos que desexen intervir. Por o que do Partido Barbanza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, un ano máis vamos a collernos a esta subvención e a acudir a este convenio para levar adiante ese obradoiro de emprego. Como ben se decía aquí, vai a ser actividades de carpintería e moble e actividades auxiliares para a conservación e mellora dos montes. É un campo no que hai moita demanda de profesionais, co cal
con 20 que formemos, axudemos a formar a xente pois, en estos ámbitos nos que por parte de distintas empresas se está buscando profesionais capacitados para desempeñar os traballos. Aínda que, sendo sincera, prefería que o Concello de Ribeira non reunise as condicións para acudir a este obradoiro de emprego. Sería que estaríamos nunha situación de prácticamente pleno emprego. Deberíamos aspirar como corporación a esas, digamos, aspiracións ou de mellora de toda a nosa poboación e non ter nin persoas que estén como demandantes de emprego nin ter, en este caso, falla de profesionais por outra parte. Espero que estes obradoiros vayan avanzando con normalidade e que a xente e os alumnos que se formen pois que realmente aproveiten esa formación e que logo tamén mostren a súa mellor vontade para incorporarse ao mundo laboral. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso, quendo do Partido Popular. Señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Pois tráxose a este pleno a aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Ribeira e o de Porto do Son para a execución dun obradoiro Taúme 10. A solicitude conxunta para esta subvención para o seu financiamento pois sacouse unha orden pola Consellería de Emprego e Igualdade o pasado 7 de febreiro, momento no que se aprobaban as bases nas que agora se van a concurrir. E como non pode ser de outra maneira, pois nos vamos a apoiar esta convocatoria de axudas e imos a votar a favor por diferentes formas e diferentes razóns, porque é un traballo desa herdanza que vostedes sempre falan. Esta é unha herdanza do Partido Popular, pero que ademais é unha herdanza que axuda a Xunta de Galicia do Partido Popular. E vamos pola 10ª convocatoria, que é unha mágoa que a min acórdame sempre que vexo estes convenios de colaboración que non se fixase o mesmo que a guardería de Aguiño. Por iso eu lles convido, que non é tan difícil, fíjense, ou se traen aquí a pleno, a ver se algún día traen tamén a guardería de Aguiño. E se non a queren facer, díganos, por favor. Pero, bueno, vamos ao punto. E tamén consideramos positivas estas iniciativas porque axudan a coparticipación entre concellos e axudan, como non, as arcas municipais porque os gastos se comparten, os gastos común ao 50%. Eu tamén desexaría, señora Pouso, que non tuvésemos concurrir a este convenio, porque iso diría que teríamos unha serie de persoas, menos de 500 persoas que concurren, que é o que se necesita para concurrir esta convocatoria, que non están no paro. Pero, mentres eso non ocurra, a min gústame que se poda dar e blindar a persoas con dificultades e a persoas que están nunha situación moi difícil ou de vulnerabilidade, pois esta oportunidade de formarse. Esta oportunidade de formarse e, ademais, formarse remuneradamente, porque a veces hai oportunidades de formarse, pero non lle axudan a esas axudas de custo para desplazamento, nin teñen un salario. Serían 20 persoas, que é o máis importante, que se axuden a esas persoas, 10 do Concello de Ribeira e 10 do Concello de Porto do Son, que van a ter unha oportunidade nas súas vidas para procurar unha inserción laboral, ben traballando por conta propia ou ben traballando por conta allea, tal e como digo o convenio, na modalidade de carpintería, como na modalidade tamén de actividades auxiliares en conservación e mellora de montes. Por lo tanto, o noso voto a favor e nada máis e moitas gracias. Grazas, señora Barreiro. Pois, efectivamente, aquí o que estamos demostrando é que esta administración non é belixerante nin obstrucionista con ningunha administración. De feito, estamos colaborando cun Concello do Partido Popular ao cal lle quero agradecer a súa disposición para chegar a este convenio onde imos formar efectivamente a 10 persoas de Ribeira e a 10 de Porto do Son. Por tanto, iso está demostrando que o Concello de Ribeira tende llamán a todas as administracións que queiran colaborar na mellora das condicións de vida da nosa poboación, da poboación ribeirense, porque iso é o que máis nos importa neste momento. E como ben dicía a señora Pouso, vamos a formar a 20 persoas que teñen unha situación pois de desemprego, van a poder formarse en 2 oficios que teñen un nicho laboral moi amplo, como é o sector forestal e tamén o sector da madeira, e van a permitirnos, nos 2 concellos, a mellorar o mantemento de infraestructuras destinadas á madeira, como por exemplo os paseos marítimos, pero tamén van a poder rozar e manter franxas de protección, por exemplo forestal, limpas,
e ben axeitadas para a época de incendios, por exemplo. Efectivamente, non vou entrar no seu xogo, pero isto que demostra é que nesta corporación municipal o grupo de goberno non vai estar obstaculizando ningún tipo de acordo que sexa beneficioso para os intereses da veciñanza de Ribeira. E isto está o demostrando. Por tanto, imos xa pasar á votación deste punto, que é a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Ribeira e o Porto do Son para a execución dese obradoiro de Taume 10. Votos a favor? Grazas, aprobado por unanimidade. E pasamos ao punto 8, que é a proposición presentada polo Partido Popular por don Manuel Emilio Pérez sobre a posta en marcha dun proxecto que contemple a creación de columbarios nos cementerios municipais. Ten a palabra. Bueno, moi boas tardes, moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes e gracias a todos. Moi ben, pois mire, vou facer a exposición de motivos. Elixir correctamente o lugar onde se depositarán os restos mortais é probablemente unha das decisións máis difíciles a que nos enfrontamos. É por iso que debemos informarnos sobre as posibilidades que existen para tomar a mellor decisión posible. Nesta proposición imos a falar dun dos tipos de enterramento que máis popularidade gañou nos últimos anos, que son os columbarios. Segundo a primeira acepción da RAE e da RAG, un columbario é un conxunto de nichos, porén, o que se denomina columbario é un pequeno tipo de nicho dedicado exclusivamente á conservación das urnas cinerarias, polo que tamén se lles coñece como nichos para as cinzas. En España, as columbarias son un tipo de enterramento recente, xa que a cremación foi recoñecida como opción hai só 60 anos, e cada vez está gañando máis popularidade. Este aumento da demanda débese, en parte, ás ventaxes que ofrecen os columbarios. Están construídos duns materiales que non requeren un cuidado constante e, ademais, ao conter só ciencias, non poñen en risco a saúde pública e mesmo pódense construir en calquer espacio público ou privado. Xunto a isto, o crecemento da columbaria débese tamén á saturación dos cemiterios provocada en gran parte por a falta de espazo para medrar, o que provocou que moitas comunidades creasen cada vez máis espazos e igrexas e catedrais para este tipo de enterramentos. Ante o crecente número de persoas que deciden optar por a incineración, o Grupo Municipal do Partido Popular xa tiña traballado nun proxecto onde están os documentos, eu non sei se lle chegou a ustedes algún documento, as fotos teño aquí, non sei se lle chegou algún así. Estamos, o sea, nun proxecto, axuntamos tamén os documentos, que é o que lle dixo agora, e o traballo, os documentos que facilitarían o traballo do Executivo á hora de poñerlo en marcha. Da pasada legislatura, que contemplaba a súa creación ante a demanda que xeraba este servicio inexistente no noso municipio, e mesmo se levou no programa das eleccións pasadas, nas que propoñíamos a imposta en marcha deste servicio dos cemiterios municipais. Unha modalidade que, ademais de supoñer unha comodidade para as familias, é tamén asumible. Dende logo, creemos que a opción dos columbarios é unha alternativa cada vez máis extendida e practicada, que non precisa da posesión nin de nicho nin de panteón para enterrar aos nosos seres queridos, e dos que moitas familias non dispoñen. As obras que corresponderían a facer en Ribeira e tamén en Palmeira, dado que, como mencionei antes, son os dous cementerios de ámbito municipal, poderíase levar a cabo en fases, realizándose en unidades e dependendo da demanda que pudera existir en cada momento, podendo ser ampliados no futuro no caso de que fose necesario. Ademais, destacar o valor engadido que supón dispoñer dun columbario en dúas das parroquias por noso municipio, Ribeira e Palmeira, para os nosos difuntos, un servicio que prestaría en consonancia cas actuales tarifas que se pagan por os nichos e panteóns. Por iso, solicitamos a posta en marcha dun proxecto que contemple a creación de columbarios nos cementerios municipales de Ribeira e Palmeira, como unha opción para poñer en servicio da veciñanza, no mesmo réxime no que se xestionarían os nichos e panteóns. E que, tendo coñecemento tamén do proxecto que foi proposto pola parroquia de Ribeira, para darlle un uso comunitario e así impulsar a recuperación dunha zona céntrica como é o Sagrado Corazón de Xesús nas inmediacións do monumento, que se abra un diálogo para consensuar unha fórmula que recolla as inquedanzas de todas as partes interesadas. De momento, máis nada, gracias. Moitas gracias, señor Oteiral. Quenda do Grupo Socialista, señor Puerta, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, bueno, en primeiro lugar,
Dicirle ao señor Outeiral que non recibín a documentación da que fala porque non está xunta na moción, exclusivamente está o PDF. O sea, bueno, non só hai erros por un lado, tamén hai polo outro. Ben, tamén nos di que sería un bo servicio en consonancia cas actuais tarifas que se pagan polos nichos e os panteóns. Agradecerlle que se preocupe pola situación económica do Concello de Ribeira. En segundo lugar, sorpréndeme como durante toda a exposición de motivos falan de columbarios e despois, cando solicitan nun momento dado, dan unha voltereta e falando un pouco, como sempre, do divino do humano, de repente aparece o Sagrado Corazón de Xesús por aquí e o que se está solicitando, pareceme a min, é que se estableza un columbario no Sagrado Corazón de Xesús, porque senón non entendo que ten que ver unha cousa co outra. O sea, se estamos falando de aprobar os columbarios, estamos de acordo en aprobalos, ahora de repente aparece isto. Ben, o decreto 129 do ano 2023, do 31 de agosto, igual non lle sona porque, bueno, xa non estamos no goberno, de Sanidade Mortuoria de Galicia, establece as seguintes definicións. Artículo 3A. A ampliación dun cementerio. Incremento da capacidade de enterramentos que implica extensión fora de sus muros de cierre. Podría seguir cada de o que é un cementerio, un columbario, pero, bueno, está ben explicado pola súa parte. Pero, en canto ao número de localización, di que cada ayuntamiento, independientemente asociado con outras entidades locales, dispondrá al menos dun cementerio con capacidade adecuada a las características de su población. Por lo tanto, entiendo que tenemos lo suficiente, pero en el caso de que se quisiera hacer uno nuevo, necesitaríamos unas instalaciones mínimas, artículo 36, y dentro de este también se establece la necesidad de un columbario. Por lo tanto, ya se crearía un columbario. En último lugar, hablar del artículo 40, que yo creo que es a lo que ustedes están intentando hacer referencia con esta moción, solicitando que los lugares especiales de enterramiento, y es que los expedientes de construcción de lugares especiales de enterramiento, lugares de culto y recintos institucionales de especial relevancia histórica y o artística sean instruidos y resueltos por los ayuntamientos en que estén ubicados, a los cuales les corresponderá el otorgamiento de la licencia correspondiente. Bien, este partido está de acuerdo en que se instalen columbarios, pero no estamos de acuerdo en remodelar las propiedades de la Iglesia Católica, por tanto nos vamos a abstener. Nada más, muchas gracias. Grazas. Quenda do Partido Barbanza Independente, señora Redondo, ten a palabra. Hola, boas tardes a todos e todas. Bueno, señora Outeiral, moitas gracias por presentar esta moción. No meu rol como concejala de cementerios, encontro esta iniciativa moi beneficiosa. Aínda que a demanda aumentou nos últimos anos, quero recordarlle que esta proposta pudo haber presentado usted durante os últimos 12 anos que ocupou, que estuvo usted no gobierno. O meu compromiso é impulsar este proxecto que usted planteou, pero xa había planteado no ano 2000, creo que 16, se non me equivoco, o Partido Socialista, unha moción con este planteamento. Tanto no entorno de Ribeira como de Palmeira será crucial facer este columbario e atar unha área na que satisfaga as necesidades dos usuarios de ambos cementerios. Non vexo mal que no Sagrado Corazón tamén se faga, pero non vexo, en plan, por a miña parte non habría ningún conveniente, sempre cando antes se fagan no cementerio de Ribeira e no de Palmeira. Eu estou comprometida en colaborar con este proxecto e facer unha ejecución de estudio, así asegurando un cumplimento de todas as normativas e a prestación dun servicio de calidad para a nosa comunidade ribeirense. De máis nada, moitas gracias. Señora Redondo, quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Ben, traennos esta proposta de construir columbarios que xa foi aprobado no ano 2016 e que o Partido Socialista, a través do señor Vilas, no pleno de marzo de 2022, solicitáballe que se cumplira. Desde o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor da construción destes columbarios nos cementerios municipais de Ribeira e Palmeira. Imos votar a favor porque somos conscientes de que hoxe en día hai moitas persoas e cada vez máis que por distintos motivos son partidarios da incineración, pero que ao mesmo tempo as súas familias queren ter un lugar onde depositar esas cinzas dos seus
de seus seres queridos. E, aínda que hoxe en día ese servicio xa se ofrece en moitos tanatorios crematorios, tamén debe ser un servicio municipal. Polo tanto, vamos a votar a favor da moción. Sin máis. Señora Rivadulla, que anda de réplica. Señor Outeiral, ten a palabra. Bueno, pois, moitas gracias a todos por interesarse tamén por este proxecto. Queria contestar yo ao señor do PSOE, ao señor Suárez Puerta, porque, a ver, non ten nada que ver con o noso proxecto, pero enterámonos verdadeiramente que o señor cura daqui de Ribeira pois interesáballe tamén os columbarios e que tiña pensado facelo ser do Sagrado Corazón. Enterámonos deso. O noso proxecto non ten nada que ver con eso. Simplemente é un añadido, o sea, o señor cura intenta facelo por o seu lado, pero non ten nada que ver co que eu pido, facelos en Palmeira e facelos en Ribeira. Quero disculparme tamén por non lle mandar, porque eu si tiña preparada a documentación e despois de iso ya ao señor alcalde, que vos la día. Realmente non fai falta espacio, porque era para ir pejado por os laterales de onde está o nicho. Eso ocupa, teño aquí tamén o que é a descripción da obra, os nichos, pois, o que os columbarios serían de 50, 45, 50. Non ocupa máis que 50 centímetros a partir dos panteóns que están postos. Non é que ocupen moito. Nada, pois, gracias a Tania tamén, a señora Tania por apoiar. Dixerlle tamén que eu empecé isto cando eu estaba nos cementerios. Pero despois cambiou de concejal. Os cementerios viñeron outros concejales que ao mellor non tiñan a idea de facer os columbarios. Por iso quedou aí. Eu teño aquí o proxecto daquela cando eu estaba, incluso co dibujo e todo. Despois, claro, quedou así. Nada máis, moitas gracias a todos por apoiar esta iniciativa. Señor Outeiral, ben, pois por aclarar unha cuestión, efectivamente, o señor cura de Ribeira xa se puxo en contacto connosco para presentar ese proxecto que pretende facer no Sagrado Corazón de Xesús e, como ben lle dicían antes outros concelleiros e concelleiras, ese é un espazo que non é propiedade municipal e, por tanto, colaboraremos na medida das nosas posibilidades facilitando que se legalmente é posible facer ali un columbario, pois evidentemente daremos todos os permisos e daráselle autorización para poder facelo, non? É o noso compromiso, evidentemente, como lle dicía a señora Redondo, pois é facelo nos cemiterios que son propiedade municipal, que neste caso son Ribeira e Palmeira. Sen máis, imos pasar á votación desta moción presentada polo Partido Popular sobre a construción de proxectos de columbarios nos cemiterios municipais. Votos a favor? Abstencións? Pois queda aprobada por unha abstención e o resto de votos a favor. Pasamos á proposición número 9, tamén presentada polo Partido Popular, por dona María José San Pedro Fernández, sobre a posta en marcha das infraestructuras que levan meses paradas. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, transcurridos 9 meses dende a entrada, ou xa casi 10, dende a entrada do goberno tripartito municipal, parece tempo suficiente para poder analizar a súa xestión. Así, xa podemos ver algunhas cousas meridianamente claras. A primeira, que quen levanta moito a voz pode acabar tendo que tragarse as súas propias palabras. E a segunda, que non nos equivocábamos cando aseverábamos que non estaban preparados para levar un concello de envergadura e importancia de Ribeira como cabeceira de comarca que é. Conta este goberno con algunhas vantaxas con respecto ao anterior, que deberán darlle unha capacidade de xestión máis eficiente. A saber, a primeira é que conta cunha maioría absoluta, aparentemente, que, entre outras cousas, permitiulles aprobar uns orzamentos municipais dos que carecía o anterior executivo. E a segunda é que contan con 7 persoas con dedicación única e exclusiva ao Concello, duplicando as do PP, o cal, aínda a costa do horario público, outórgalles unha posibilidade de atención e xestión moi superior á do goberno anterior. Sen embargo, nestes meses transcorridos, acrecentáronse o que antes denominaban parálise dun goberno sen ideas. Así, as obras que se deixaron adxudicadas e prácticamente rematadas seguen paradas. Como o Centro Social de Carreira, que a pesar das múltiples complicacións
ocasionadas ao anterior executivo, estaba no mes de xuño rematada ao 90 e tantos %, ou a parada central de autobuses, cabalo de batalla do actual alcalde e que agora se converteu nunha escombreira, agora a día de hoxe pareceme que xa limpa, no centro do pobo e que segue privando de uso os aparcamentos que podían estar disponibles na parte interior da calzada. Por citar os exemplos cos que semana tras semana se atizaba o goberno en redes sociais que administraban vostedes, sen evidentes críticas hoxe en día á xestión actual. Outras, como a biblioteca, sobre a que querían poñerse tamén a medalla da súa construción, nin tan siquera son capaces de darlle comezo cando a obra leva 10 meses replantexada e agora os que lle quedarán, e, polo tanto, aprobada e lista para entrar a traballar. Agora tampouco creo que sexa así. Pleno tras pleno, pedíamos explicacións da parálisis desta obra e a única información que fomos capaces de atopar en todos estes meses foi a apertura daquele expediente sancionador a unha empresa 10 meses despois. Fanse continuos anuncios de obras de inminente comezo e pasan meses e meses e seguimos á espera, como cando a principios de ano anunciaban a grada fieiteira, da que debían saber que un prefabricado tarda meses en entregarse, pero preferiron dar a nova e deixar os afeccionados ao fútbol a intemperie nos peores meses, nos meses de inverno, mesmo en detrimento dos clubs locais que vían como as fins de semana de mal tempo minguaba a entrada no campo. No Centro de Deportes Náuticos só sabemos que, sen empezar aínda a día de hoxe, o foso de remo será artesanal, o que veremos, se chegado o momento, poderá satisfacer as necesidades do club de remo, que, como sabemos, é o principal activo polo que se considerou realizar ese proxecto. Pero o peor deste goberno é a soberbia coa que o seu rexedor siga a eludir as responsabilidades, botando directamente a culpa de todos os seus males ao anterior executivo, sen ter en conta que a responsabilidade de goberno é directamente do que ostenta dita obriga. A planificación garante o futuro dos territorios e a este goberno deixóuselles planificado a través desa Axenda 2030 aprobada por unanimidade, a través do Plan de Sostibilidade Turística, a través do Plan de Baixas Emisións e Comercio, o Plan Integral de Rehabilitación de Edificios Públicos, o Plan de Mobilidade e Accesibilidade, por poñer algúns exemplos do camiño que tan só consistiría en continuar. Pasado este tempo, as poucas obras que se ven son as que deixamos para comezar ou continuar o goberno do PP. O novo Concello, o Conservatorio, a pista cuberta de atletismo ou o paseo do Río Grande. Os 27 millóns de fondos que o goberno anterior deixou teñen data de cumprimento ou caducidade e moito nos tememos que gran parte dos mesmos acaben desenvolvéndose ante a inactividade do seu desenrolo. As obras financiadas polo IGUS, o derribo da casa de Romero Ortiz, da que falábamos antes, ou mesmo a curva da Muiñeira, tamén levan todo este tempo paradas, polo que tampouco sería de extrañar que se nos obrigue á devolución dos fondos. Hoxe Ribeira ten un goberno máis numeroso e máis caro, pero ineficiente, con menos ideas, o que significa que Ribeira hoxe ten menos futuro. Agardamos que o tempo transcorrido faga recapacitar a quenes ostentan esta responsabilidade de gobernar e de que o esforzo, a constancia e a humildade son pezas fundamentais para o avance e o progreso. Por todo o exposto anteriormente, solicitamos a posta en marcha das infraestructuras que levan meses paradas sen aparente motivo, a presentación dos informes técnicos e xurídicos sobre as razóns que motivan os retrasos e se existen responsabilidades contractuais, así como a copia dos requerimentos do Concello ás empresas contratistas, e a presentación dunha cronoloxía sobre a posta en marcha de todos os fondos comprometidos con outras administracións que se presentará ante a Xunta de Voceiros. Nada máis de momento, moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Grupos que desexen intervir. Grupo Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, a mí me gustaría empezar leyendo unha cita deste pleno que di: a xente en Ribeira valora o saberse entender, o saber deixar atrás as siglas. Espero de verdade que cada un dos grupos sepa estar á altura de que, independentemente do que pensemos da acción do goberno do grupo que hoxe en día ten a honra de dirixir de novo a Ribeira, pois sepa separar todo isto en beneficio de todos e cada un dos que nos están escoitando. Eu sei sin duda que ese espírito de corporación que hoxe en día nos deixa vai a pervivir en todos ustedes. Van a ser capaces, independentemente da lectura que podan facer, moitas veces demasiado autocrítica dos resultados, de saber que Ribeira agradece que deixemos atrás as siglas durante 4 anos, que seamos capaces de facer unha casa común, non a casa de quen fala, nin a de ningún de vostedes. Estas eran as palabras de Manolo Ruiz
na última sesión de investidura na que tuvo o placer de falar. Como cambia o conto cando non se está no goberno. O tono é totalmente distinto. Ben, Centro Social de Carreira. Tamén sería aplicable o inicio desa cita, porque dicía, quizás se repetir as mesmas palabras, ninguén se daría conta que estamos no ano 2019. Claro, porque esta obra, que leva máis de unha década parada, o outro día acerquime a falar ca ingeniera para pedirlle o inicio do expediente e non está nin digitalizado. Hai que ir a buscar o arquivo. O sea, é increíble que nós en 9 meses temos que facer todo o que vostedes nunha década non superan sacar adiante. O apeadero de buses de Ribeira, porque ahora é un apeadero, según os arquitectos. Pasamos de ter unha estación, 20 anos prometéndolle unha estación a toda a población de Ribeira, e pasamos de estación a parada central, que sonaba un pouco máis técnico, pero viña sendo algo menor, e agora xa é un apeadero. Bueno, polo menos vanlle a dar un premio se temos algo de sorte, pero non deixa de ser a parada de buses máis cara de España e probablemente do mundo. O sea, non hai tal despilfarro en todo o planeta. E ainda por riba temos que levar a cabo a cancelación do contrato porque dito contrato non se estaba exercendo correctamente. A biblioteca máis do mismo se lle deu a unha constructora que non comezou o seu traballo se impuxeron sancións. Esas sancións non lle fixeron nin caso e o contrato cancelouse, rescindeuse. Eso vale para todas as empresas de Ribeira. Se alguén opta un pliego e non cumple as condicións, vámoslo sancionar, cosa que vostedes en 32 anos de goberno non fixeron nunca. É increíble. O novo Concello. Ben, o novo Concello depara unha das primeiras sorpresas que tamén fai un pouco así de reflexo do que é a súa xestión. Todo o que é a planta superior, se calqueira vai a ver a obra que ahora mismo está o esqueleto ao aire, pode ver que está cheo de vigas de color vermello que están sustentando o teito. Anteriormente non había vigas. Ese edificio se estaba sostendo sobre a propia fachada. O sea, é increíble. Incluso algún debería dar gracias porque podría haber servido abaixo a esa planta, porque tiña o arquivo en riba e non tiña unha viga. É increíble. Pero claro, nós somos os que non sabemos facer nin obras nin as cousas. E vos levantastedes un edificio municipal no que lle puxestedes a maior carga de peso sobre unha estrutura que carece de vigas. A curva de Muiñeira, outra que tamén ten gracia a situación, porque claro, é unha obra que comenzaron vostedes sin dar traslado á Deputación. A Deputación non ten ningún coñecemento de que unha estrada que é súa vai a ser modificada. O sea, isto é como se eu vou ao veciño e diseño a modificación da súa cociña. E digo, mira, vouche a cambiar. Por qué? Porque me apetece. Eu non che vou pedir permiso ni nada. Ti mañán te levantas e vas a ter outra. Mas eso é un sinsentido propio da súa forma de administrar o goberno de Ribeira. Pero que, ademais, cando foron a famosa curva, fixeron unhas medidas. Pero despois viñeron aquí ao pleno e truxeron outras. E eso saben todos os veciños afectados. Pasaron de 2 a 4 metros. O cal é unha diferencia un pouco considerable, sorprendente. Ademais, esta obra hai que encajar o seu encaje legal, porque a obra circula sobre un bien que é de dominio público. Pero como vamos a metelo nunha obra que é propiedade privada, ainda que nos adquiramos, está dentro do plan urbanístico de Ribeira, necesitamos facer unha modificación puntual do pexón. Nada desto se lles ocurriu a ningún dos 10 que había que facelo. Simplemente eso, había que levantarse pola mañán, tiramos todo, levantamos unha curva, aquí non pasó nada. E cando veña a Diputación e nos diga aquí que pasó, nada, miramos e dimos, estaba así de sempre. Yo non fui. Señor Increíble. Puerta, ten que ir rematando. Sí, ahora mismo, señor alcalde. Bueno, residencia das Saíñas, na que non está posta nin a primeira pedra, é o único que se pagou por hora, con cargo aos fondos Next Generation. O sea, podría estar ca súa maravillosa xestión día e noite. Pero bueno, solo para terminar, vou a decir aquelo de ladran, Sancho, señal que cabalgamos. Esta non é unha cita do Quijote, é unha cousa que, como se repetiu 1000 veces, se convertiu en certa verdad. Igual é o que vostedes intentan facer. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Quenda do Partido Barbanza Independente, señor Mariño, ten a palabra. Señores de la oposición, hace casi 4 o 5 años, el tiempo va pasando, cuando empezaba ejerciendo nuestro partido de oposición,
su jefe de filas, el señor Ruiz, se dirigía en una réplica a un servidor, a este grupo, diciendo algo así como: acostúmbrense que la oposición es tremendamente fría, muy fría, me decían por aquella época. Miren ustedes, nunca me he sentido frío en la oposición, pues somos un partido y un grupo político muy unido y preocupado por y para Ribeira, como se ha demostrado en pleno tras pleno. En este caso, tampoco querría desearles a ustedes que vayan a pasar por un periodo glaciar, pues la alternancia política es buena, pero tengo que reconocer que a ustedes el frío polar de la oposición les ha hecho espabilar. Me van a permitir decirles que si ustedes hubieran trabajado tanto en el Gobierno, que han ostentado, como el que están desarrollando en la oposición, Ribeira estaría mucho mejor. Trabajan ustedes más en la oposición que gobernando. Y ahora, señor alcalde, no se ponga nervioso con esta declaración, con lo que le voy a decir al Grupo Popular, pero ustedes son un grupo político muy efectivo, un grupo político muy resolutivo, pero con un matiz: son efectivos y resolutivos desde la oposición. Para ustedes la efectividad cuando gobiernan es dejar unas obras adjudicadas y en una huida, en una espantada hacia adelante. Miren ustedes, vamos por partes. Si hay alguien de Carreira al otro lado de la cámara y me está escuchando, que oiga, que lo va a entender fácilmente y con pocas palabras. Ustedes tienen la desfachatez de decir as obras que lles deixaron rematadas siguen paradas como centro social de Carreira. Señores de la oposición, me refiero también al señor Ruiz, concejal y vecino de esa parroquia, tienen la cara de decir y afirmar estas palabras delante de los vecinos de Carreira, que este Gobierno es responsable del retraso en las obras del centro social. Me gustaría si serían capaces de decirlo delante de vecinos de Carreira. Seguro que no serían capaces de leer esto en su parroquia. Ustedes llevan más de 10 años dando vueltas al centro social, como han dicho anteriormente, por lo tanto pido un poco de seriedad. Hace meses ya les he avanzado en una intervención que va a ser muy complicado abrir la boca criticando nuestra acción de Gobierno, pues las críticas que nos hagan en gran medida van a caer sobre sus cabezas. De todas formas, les avanzo, si quieren noticia, que este Gobierno va a acabar en breve las obras del Centro Social de Carreira, al igual que la Casa de Acogida de Campo, supervisada y regulada por mi concejalía. No me hagan reír, también nos hablan de la estación de bus, como decía mi compañero, estación, parada central, apeadero inicialmente. Acabará siendo un apeadero. Pero, ¿en cuánto ha salido cada teja del apeadero? Y nos acusan del retraso. No, yo creo que tienen poca vergüenza, disculpen la expresión. ¿De verdad somos culpables del retraso de la estación? ¿De verdad lo dicen en serio o solo por ocupar un espacio en el pleno de hoy a falta de ideas y se atreven a dejarlo por escrito? Como supongo que leen la prensa, este Gobierno lo hace ante la dejadez y la parálisis de estas empresas, ha actuado y no hace como ustedes en esa huida hacia adelante. Este Gobierno ha procedido a rescindir el contrato con las empresas encargadas de la biblioteca, de la parada central o como les quieran llamar, y les impondrá sanciones, aun a costa de los retrasos que puedan ocasionar este tema. Y les avanzo que en la estación también de bus, o como le quieran llamar, nuestra brigada de obras, que es muy resolutiva y competente, la acabará en breve. Por cierto, una resolución de contratos muy bien acogida por la ciudadanía ribeirense. Pues debe quedar clarito que aquí ninguna empresa privada va a hacer perder el tiempo a este Ejecutivo y el que no cumpla en tiempo informa que se atenga a las consecuencias. Por cierto, repito, decisión aplaudida por los vecinos. Aún me acuerdo, aunque no lo nombran, que en alguna reunión hace algún tiempo hablaban de las obras de la Rúa Castelao y esperaban que estuvieran acabadas para las elecciones municipales y ahí sigue para desesperación de alguno. En resumen, dejen de hablar de las obras que han dejado ustedes, no se pongan nerviosos, que en breve esa parada central, ese centro social de Carreira será una realidad en breve, igual que el inicio de las obras en la sede social del Club de Remo. Ahora bien, les animamos también que desde su grupo político a instancias superiores les recuerden que seguimos esperando que la Xunta haga esa escuela infantil en Aguiño y que esa sea una realidad, y también la gran promesa de esa residencia de mayores, que, al igual que la curva de Carreira, se ha hecho una demolición y seguimos parados ahí. Hablando de lo de Carreira, hablando de la residencia, este Gobierno también sigue esperando una respuesta por parte de la conselleira en una petición de una reunión para hablar de estos temas. Les animamos que antes de criticar meditemos, pues las críticas pueden, repito, caer sobre sus cabezas. Y si me permiten, este Gobierno no trabaja según ustedes, pero les puedo decir unos datos como reordenación del plazo centenario adjudicado, abastecimiento en lugar
del ISO ya pendiente de adjudicar, plaza de estudiantes, renovación de agua potable en Rúa Barreiro, suministración dunha máquina de autopropulsada hidrostática polivalente para o mantemento de vías do Concello, para que me escuche, un trator, que esperamos esté en funcionamiento en maio. Rúa Mendiño ya pendiente de adjudicar, adjudicado Pluvais en Outeiro, Lorenzo Mariño para mis vecinos de Aguiño adjudicado, saneamiento en Buenos Aires en Corrubedo adjudicado, renovación en servicios en Rúa Portugal Ribeira adjudicado, travesía dos Pozos adjudicado en Corrubedo, pavimentación dos curros pendiente de adjudicar y nuestra prioridad también con el tema del polígono industrial, como no podíamos recordar. Podía seguir hablando de temas y temas. Servicio Escola Infantil Municipal de Ribeira adjudicado. Señor Mariño, ten que ir rematando. Sí, señor alcalde, acabo porque, claro, es que como dicen que estamos durmiendo, pues claro, estamos espabilando. Instalación de aseos en Paseo de Coroso formalizado también y Escola de Deportes Náuticos en Aguiño también formalizado. Podíamos seguir hablando, saneamiento en Avenida Ramiro Carregal, etcétera, etcétera. Yo creo que este gobierno no está dormido, no me hagan reír, pues les voy a enseñar lo que es dormir y alguno de ustedes a lo mejor entra en fase REN del sueño. Nada más, muchas gracias. Muchísimas gracias, señor Mariño. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todas e todos. Hoxe o partido da oposición pois mostra o seu descoñecemento total ou non saber en que estado se atopan as obras municipais. A grada da Fieiteira, señora San Pedro, non sei a cal se refira, que cae a cachos por un mantemento efectivo durante todos estes anos, ou a nova que se está facendo. A nova, dígolle, en forma e prazo, desde febreiro. O centro do Clube de Remo, varias veces quedou deserta a adxudicación, este goberno modificou o proxecto, conseguimos licitala e soltanlle despois ao clube de que non hai ningún foso no clube, non hai ningún foso na instalación. Ahora di que é un foso artesanal. Dirame despois o que non sei a que se refire. Falanos tamén do Centro Social de Carreira, unha actuación que se comezou no ano 2012 e que durante máis de 12 anos o partido da oposición foi incapaz de rematar. Permítame que lle diga que este goberno vai no poñer a disposición da veciñanza moi pronto para que poidan usalo en xuntanzas, actividades lúdicas e culturais. Con respecto á Biblioteca Municipal, informarlle que foi adjudicada en maio do 2023 con un orzamento de 1,3 millóns de euros. A pesar dos diversos requerimentos que se lle fixeron a empresa por parte do Concello durante o segundo semestre do ano pasado, a constructora non iniciou a obra, esa da que vostede se gaba de replantear. Agora procederemos a licitala novamente. O galpón da estación de autobuses, esa estación de autobuses que xa levaba o Partido Popular nos seus programas electorais nos anos 90. Foi unha obra valorada en 65.000 euros que comenzou no ano 21 e que non avanzou durante nada, absolutamente nada, durante nin ese ano, nin no 22, nin no 23. Despois de varios requerimentos á empresa, procedemos á rescisión do contrato e imposición de sancións. É lamentable que vostedes gastaran 350.000 euros nunha estación que nin protege os viaxeiros das inclemencias meteorolóxicas como a chuvia e por riba nin a deron acabado. Ímos a rematarnos este goberno agora. Desde o Concello imos aplicar unha sanción conxunta a as dúas empresas que ascende a 55.000 euros e unha prohibición de contratar calquera tipo de obra pública neste municipio nos vindeiros 3 anos. Demostra que este goberno ten unha prioridade, que é a prioridade de velar polo bo uso dos fondos públicos. O gallao goberno da Xunta de Galiza e máis do Partido Popular fixese o mesmo para mellorar, por exemplo, o transporte público. Eu pregúntolle, cando van vostedes sancionar a Monbús por incumprimento de contrato? Cando realmente van defender a poboación que usa o transporte público dos incumprimentos, atrasos e problemas que resiste o autobús, aquí pode verse como un goberno si defende os intereses da poboación e outro só defende os intereses das grandes empresas. Por último, sacan fachenda de deixarnos 27 millóns de euros, ben nos puxeron deixar 36 ou 52. Pareceme increíble as voltas que lle dan ás cousas. Chama a atención que esquezan explicarlle á xente que os deixaron 13 millóns de débeda, que debemos afrontar entre todos e todas. Obras como Auditorio, xa sabemos como se disparou o precio, ou a curva da Muñeira de Carreira, como ben dicía o señor Suárez de Puerta, sin permisos da Deputación da Coruña, por non falar dos en fin necesidades de mantemento en equipos e espazos públicos. Non se preocupen, seguiremos traballando sen descanso para mellorar a vida da xente de Ribeira. Xa se van dando conta de que existen outras maneiras de facer as cousas. Grazas, señor alcalde.
Señor Vidal, quendo de réplica, señora San Pedro. Moitísimas gracias. Ben, pois parece que esa varita máxica da que tanto presumían na oposición que iban a ter, vemos que moitas palabras, pero poucos feitos. Eu xuraría que o presidente da Diputación estivo na curva da Muiñeira, ali presente. Xuraría que foi, cando veu a Ribeira a curva da Muiñeira, comprobarei no ben, pero eu casi diría que estivo ali. Non lle fixeron caso na empresa da biblioteca, para empezar, despois de 10 meses, pois é unha empresa que traballa aquí no Concello de Ribeira, que supoño que se podería ir ali, a obra na que están presentes, falar con eles, ou que ao mellor pois non se lle tivo autoridade suficiente para que a propia empresa lles fixera caso. En fin, eu non sei, pero ao fin e ao cabo falamos de que se tardou 10 meses en abrir un expediente dunha obra das que entendo que para vostedes é unha obra prioritaria, porque aparte de todo isto que nos acaban de decir, hoxe ás 3:15 da tarde, ou 3:07 para ser máis exactos, recibimos unha enmenda que se presentou o venres ás 2 da tarde, vímola así un pouco casi xa a prisa e correndo, e me parece unha tomadura de pelo, a verdade, porque falan de impulsar, non impulsan nada, porque senón non faría falta que nos obligasen a presentar esta proposta. Falan de, comezando por aquelas obras que teñen maior prioridade, cales son esas obras, señor alcalde, concrétenos que teñen maior prioridade, porque eu pensaba que prioridade tiña a biblioteca, xa vemos como está, eu pensaba que prioridade para vostedes tiña o Club de Remo, e xa vemos como está, etcétera, etcétera. Entón, me gustaría que me concretara cales son todas esas obras que para vostedes teñen prioridade, pero que me parece tamén unha irresponsabilidade que me falen da guardería infantil de Aguiño. Eu xa sei que vostedes dirán que a prometemos e que se falou, non a solicitaron. O decía antes a señora Barreiro, hai un convenio para o Taume 10, pero non hai un convenio para unha guardería que hai que solicitar e que hai que pedir subvencións como se piden para outras cousas. Recoñezan, eu sei que seguramente non o van a recoñecer e dirán unha e outra vez que isto foi unha cousa da señora conselleira e do antigo alcalde, pero se teñen todo listo, que parcela lle van a deixar a Xunta de Galicia en Aguiño para facer esa escola infantil? Donde está esa parcela? E, por certo, unha obra que tampouco está nos orzamentos da Xunta. A obra que está nos orzamentos da Xunta é a obra da residencia de maiores, é unha obra que xa ten o proxecto básico listo, que están a días de presentar o proxecto definitivo e que os propios técnicos da Xunta falaron cos técnicos municipais para que, en canto este ese proxecto definitivo, pois se poida outorgar a licencia municipal. Polo tanto, ese é o compromiso de unha obra que está nos orzamentos da Xunta e que está a piques de solicitar esa licencia municipal. Pero a min o que me parece máis forte de todo isto que o que nós lle pedimos desa transparencia da que tanto presumían como o goberno máis que iban a ser o goberno máis transparente da historia de Ribeira, sustitúen a súa enmenda pola nosa, a nós supoño que non nos van a facilitar ningunha información e llo piden a outra administración. Me parece moi ben que llo pidan a Xunta de Galicia un cronograma, unha previsión de prazos, etcétera, etcétera. Pídanllo no Parlamento, pídanllo por escrito ou vayan ali, pero non nos neguen a nós un dereito como grupo da oposición que lle estamos solicitando no pleno de Ribeira, non no Parlamento galego. E, polo tanto, eu lle pido pois que esa documentación que vostedes, cando nós presentábamos as enmendas, decían que as presentábamos tarde, iso que chegaban moito máis cedo, e despois xa llas adiantábamos por WhatsApp, agora temos que esperar o propio día, ás 3 da tarde, como tamén para ver esa documentación do taxi que hoxe chegaba sin dictaminar a este pleno. En fin, eu, señor Mariño, tamén en todas esas adxudicacións supoño que terá vostede tanta culpa como é unha redacción do proxecto da Casa do Concello da que falaba o señor Suárez Puerta. Ao fin e ao cabo, señor San Pedro, ten que rematar. Nós estamos aquí para recordarlles que somos unha oposición efectiva e que vamos a estar pendientes de todo o que se faga, pero sobre todo tamén de todo o que non se faga. Mais nada, moitas gracias. Grazas. Imos ver varias cuestións. Vostedes fan aquí unha enumeración de obras que, como ben lle dixeron outros compañeiros de goberno, levan décadas. Non é anos nin meses, é décadas de atrasos reiterados no tempo por parte do seu goberno. Falaba yo o concelleiro de Obras,
é que vostedes xa prometían unha estación de autobuses no mesmo sitio nos anos 90, e que comezaron esa obra no ano 2021. Faláballe o segundo tenente alcalde da biblioteca. Eu quero lle facer unha pregunta, señora San Pedro, con respecto á biblioteca. Vostede dixo moi ben, a empresa que está facendo unha obra no Concello de Ribeira para a Xunta non ten ningún incumprimento. Esa mesma empresa é a que debería facer a Biblioteca Municipal de Ribeira, que vostede replanteou en xuño de 2023, xusto antes de perder o goberno. Eu pregúntolle a vostede, hai unha man negra que lle está dicindo que non siga facendo a obra do Concello de Ribeira e si faga a da Xunta? Porque iso é moi grave. Iso é moi grave, porque para unha obra non está facendo absolutamente nada e para outra, sí. Por tanto, a min tamén me gustaría saber que están facendo vostedes dende a Xunta. Vostedes... Son capaces a escoitar con silencio e respeto? Señor Doval, ten unha chamada á orde. Poden guardar silencio e respetar a quenda de quen fala? Grazas. Pois aparte diso, aparte desa biblioteca municipal que non comezou, cando esa empresa, como ben digo, si está traballando para a Xunta de Galiza perfectamente neste mesmo concello, hai outras cuestións, outras obras que vostedes nomean. O Centro Social de Carreira. Vostedes levan máis de 12 anos intentando rematar un centro social e a nós pídennos que en 9 meses ou antes estea rematado. Pois xa yo dicía o señor Mariño, imos rematalo moi pronto. Non nos van facer falta 12 anos, como lles fixo falta a vostedes. E, bueno, que dicir da estación de autobuses? Eu pregunto, señora San Pedro, están orgullosos desa estación de autobuses? Dígao. Están orgullosos desa estación de autobuses? Porque non me extraña que o señor Doval lle recomende non contestar, porque se vostedes dan unha volta por Ribeira, calquera persoa que atopen verá que o único que nos di é que esa estación de autobuses o único que vale é para tirar con ela. Evidentemente, por responsabilidade non imos facelo, porque nos costou 350.000 euros a todos os ribeirenses. Pero se vostede dá unha volta pola rúa esta semana, vería como hai dúcias e dúcias e dúcias de veciños que están contentos pola decisión que tomamos. A min paroume moita xente, dende a semana pasada a este día, para felicitarme porque se lle sancionou a 2 empresas que incumpriron o contrato. E que, grazas a esa sanción, o Concello de Ribeira vai ver como se lle devolven máis de 55.000 euros para empezar. E iso... Sí, gardan respeto, por segunda vez, a ver se son capaces. Os rapaces no colexio son capaces a guardar silencio. Así era vostede na oposición, acórdese. Ben, pois vamos a recuperar con esas sancións máis de 55.000 euros para comezar. Cartos que nunca se terían recuperado cun goberno do Partido Popular. E saben por qué? Porque hasta que chegou este goberno nunca se lle puxera unha sanción a unha empresa por incumprir o seu contrato. Que interese había por non sancionar as empresas que incumprían o contrato? Que interese habería? Eu pregunto yo. Por tanto, xa nos falan de verdade da escola infantil de Aguiño. Non son palabras miñas, señora San Pedro. Non son palabras miñas. Aguiño contará cunha gardería municipal. Así o deu a coñecer este mediodía o Executivo riberense despois da visita da Conselleira de Política Social. Maio de 2023. Por tanto, pregúntelle
a señora conselleira de Política Social, a ribeirense Fabiola García, por que se desdixo unhas semanas máis tarde, despois de perderen as eleccións? Pregúntello. Nós, evidentemente, claro que imos a defender que Aguiño ten que ter unha escola infantil como se prometeu no seu día. E este goberno non teña dúbida de que vai a ser o primeiro que colabore para que teña esa escola infantil. Efectivamente, presentamos unha emenda o venres ás 13:55 horas da tarde. Teño aquí, rexistro. Por tanto, vamos a pasar a esa votación desa emenda, porque queremos que a Xunta tamén nos tenda a man, como lle atendemos nos a ela, para realizar esas actuacións que ten pendentes en Ribeira. E por parte de que me dicían de que este goberno é escurantista e non lle vai facilitar a información. Ningún concelleiro e concelleira deste goberno lle dixo ningún tipo de indicación a ningún funcionario ou funcionaria municipal para que lles proíban o acceso á información. Teñen directamente... Señora San Pedro, por favor. Señora San Pedro, por favor. Teñen a disposición a todos e a cada un dos funcionarios deste concello a súa disposición para preguntar e para investigar como están o punto das obras. Non teñen absolutamente ningún mandato de que lles oculten nada. Por tanto, se queren facer oposición, poden facela. Vamos a votar como procede o regulamento a votar esta emenda. En primeiro lugar, a emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego, Partido Barbanza Independente e Partido Socialista. É unha emenda de sustitución aos puntos da proposición do Partido Popular. Votos a favor da emenda? 11. Votos en contra? 10. Pois queda aprobada a emenda. Pasamos xa aos órganos de control. O primeiro rogo que teño é o da señora Barreiro. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. A Festa da Xuventude de Aguiño é un evento que congrega multitude de xuventude de toda a comarca do Barbanza, retomada pola actual Comisión de Festas, Asociación Cultural Os Serriños Mellores de Aguiño, vense celebrando no mes de abril desde fai uns anos. En datas 26 de decembro do ano pasado, do 2023, e 15 e 17 de xaneiro do 2024, presenta a devandita comisión unha solicitude de permiso para a celebración da festa. Sendo pasado 13 de abril do 24, o día concedido pola Xunta de Goberno Local, celebrado o 21 de marzo do 24, logo de cambiálo do 6 para o 13. Viñamos de coñecer días antes pola prensa que se iba a celebrar outra festa paralela o día 12 de abril en Ribeira, denominada Primeira Festa da Xuventude de Ribeira. Cando a Comisión de Festas de Aguiño fixera a solicitude en tempo e forma tal e como se indican as datas nomeadas. Esta autorización feita posteriormente á da Comisión de Festas con data de rexistro 15 de febreiro de 2024 é concedida en tempo récord o día 29 de febreiro se a comparamos coa da Comisión de Festas. Para a sorpresa da veciñanza de Aguiño, que ven como rapaces e rapazas que empregan o seu tempo desinteresadamente sin ánimo de lucro para que a parroquia conte con festas e ven que unha empresa privada si se lles fai un trato de favor. Vaya por diante que nós non temos nada en contra da empresa, estamos a favor de que un promotor privado faga esta festa, pero non desmerezcamos o traballo desinteresado das comisións de festas, que, por certo, quero saludarlas desde aquí e agradecerles toda a labor que fan. Esa non é a primeira vez que a Comisión de Festas de Aguiño se lle nega e se lle fai algo similar a isto. O sea, que é a primeira vez que se fai esta festa, a festa de Ribeira, e ten que ser coincidindo ca festa da Xuventude de Aguiño. A min vaime perdonar, pero isto non ten sentido ningún. Polo exposto, pedimos mellor coordinación na xestión das datas das festas e que non se pisen unhas a outras, así como mellor ubicación, xa que dubido moito que levar unha festa para unha zona lonxe do centro da cidade favorezca a hostelería local. Non nos esquezamos que de pouco éxito que tuvo a ubicación autorizada polas atraccións de festas no Nadal, que se levaron ás aforas, non favorecendo ni a hostelería nin o comercio local. Vostedes mesmos foron quenes criticaron
a adorna por facer o que agora fan, favorecendo a cultura do botellón e, de alguna maneira, favorecendo a inseguridade cidadá. Ademais, consideramos que dende o Grupo Municipal temos unha responsabilidade moral ca nosa mocidade e debemos favorecer formas de ocio nocturno e diversión saudables e alternativas ao botellón. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Ribeira presentamos a seguinte pregunta. Cal é o motivo polo que se lle dá permiso nesta ubicación e nesta data a primeira Festa da Xuventude de Ribeira, coincidindo no mesmo fin de semana que se vai celebrar a Festa de Xuventude de Aguiño? En que consiste a colaboración do Concello de Ribeira con estas iniciativas privadas? Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Ten a quenda para responder o señor Puerta. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, vamos por partes. No se ofenda, señora Barreiro, pero lo que acaba de hacer es un ejercicio de ignorancia muy potente. Mire, esto es la resolución del 17 de abril de 2023. Señor alcalde, faga o favor, que non me falte o respeto. Por favor, non entren en diálogo. No, estou lle pedido a palabra a vostede. Sí, vostede, por favor. ¿Me deja proseguir, por favor? Muchas gracias. Bien, el artículo 40 de dicha norma, que es de la Xunta, que debería conocer la señora que se sienta a su lado, ya que ostentó el mismo cargo que ostento yo, dice que la tramitación de las solicitudes para la ocupación en puertos se debe llevar a cabo con 2 meses previos al inicio del evento, cosa que imagino que la señora San Pedro tendrá conocimiento. Bien, por este motivo se le dice tanto a la Comisión de Aguiño como al resto de comisiones que están afectadas por terreno portuario que nos comuniquen previamente dónde van a llevar a cabo las fiestas y en qué fechas. Bien, por eso mismo nosotros tenemos esta diferencia con ustedes. Mire, esta es la fiesta de la Xuventud del año pasado de Aguiño. Sanción de puertos, 840 euros. Por favor, non poden intervir. Resolución de puertos, hoy mismo, 127 euros. No tenemos ninguna sanción. ¿Por qué? Por hacer las cosas correctamente. Bien, eso por un lado. En segundo lugar, usted obvia... ¿Quiere que le doy una copia? Mire, cojo la señora San Pedro, no hay ningún problema. Como hacía usted las cosas, como las hago yo. No pasa nada. Además, tenemos también aquí sanciones en Castiñeiras por 326, por 300 también, en Corrubedo. Pero mire... Le voy a decir una cosa. ¿Sabes lo más divertido? Que ustedes que dicen que protegen a las comisiones, después les trasladaban este tipo de multas. No las asumían por hacer mal su trabajo. Pero es que además, usted, de forma torticera, olvida determinadas cosas. El sábado, a la vez que hubo la fiesta de la Comisión en Aguiño, hubo una fiesta de moteros, los Reventapistón. Hicieron una fiesta el sábado, ¿no la quiere nombrar o no le interesa? Vinieron 2.000 personas a Ribeira. El ayuntamiento hace el favor de no molestar. Por favor, estoy... Cuando usted habla, yo no le interrumpo. Señor Suárez, perdón. Por favor, non poden interrumpir a quen está no uso da palabra. Xa sei que lles custa demasiado guardar silencio, pero por favor, respeten a quen ten o uso da palabra. Senón, vamos a ter que proceder a chamar a orde e vamos a ter que expulsar, se necesario, cando non é algo que nos gustaría. Así que, por favor, non nos obriguen a tomar ese tipo de medidas que non queremos. Perdón, señor Suárez, pode continuar. Sí, no, es constante la forma de actuar. Bien, decía, se llevó a cabo una fiesta en la que vinieron 2.000 moteros. Personalmente, lo tiene conocimiento el presidente de la Comisión de Aguiño, se les invitó a los Reventapistón a que al acabar la celebración fueran a Aguiño. La celebración en Aguiño, según nos indicaron, salió correctamente, pero es que además de histórico, de cómo se llevan haciendo las cosas en este ayuntamiento, una vez le pregunto a los técnicos, es la resolución a las comisiones un mes antes, no 2 ni 3. Se espera para que tengan los seguros al día, se espera para que hagan una declaración responsable, para que adjunten y digan dónde van a poner los escenarios y determinadas cosas, así como los aforos, por ejemplo, porque según el aforo que esperen uno u otro evento, tienen unos requisitos u otros. En este caso cumplieron los requisitos de aforo que ellos esperaban. Si hubieran esperado mucho más, hubiéramos tenido que requerirles otra serie de cosas. Pero no, o sea, se cumplió perfectamente. Es que lo que usted está haciendo está muy bien, como un comentario de Facebook de alguien que se ofende porque se hace una misma fiesta el fin de semana, pero ¿de verdad usted cree que Ribeira no tiene capacidad para albergar 2 eventos el mismo fin de semana? O sea, está intentando dejar caer eso. Y luego, por otra parte, usted habla de la cultura del botellón. Cultura del botellón, que yo sepa, el botellón está prohibido, que yo sepa, se prohibió en ambas fiestas.
Ahora bien, si la gente hace botellón, pues hace botellón. Que la policía lo sancione, ¿qué es lo que tiene que hacer? Yo no estoy promocionando ninguna cultura del botellón. ¿O acaso dice usted que la de Adorna es una fiesta de borrachos y que la gente solo hace botellón? No, porque al parecer, si seguimos ese mismo argumentario, nos encontraríamos en esta posición. Por favor, un poco más de seriedad. Y ya le digo, las cosas se hacen de acuerdo a la normativa, se espera a que nos den resolución y este es el resultado, unos con sanción, otros sin sanción. Nada más, muchas gracias. Grazas, señor Suárez. Ao seguinte rogo é do señor Vidal Álvarez. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, boas noites a todos e a todas. Fai uns días podemos ver que xa fora realizada a obra da mellora do valado da pista multideportiva de Punta Castro, a cal nos alegrou que por fin se dese feito. Sin embargo, ao pouco tempo de ver rematada a obra, atopámonos cunhas inquedanzas e queixas formuladas polos veciños. Logo de escoitalos, asistimos ao lugar das pistas e ali podemos comprobar a preocupación de nais e pais cando os nenos e nenas xogan ao balón, xa que se atopan con que nos fondos, onde están situados os arcos de portas, o valado só está a 30-40 centímetros por riba do longueiro. Axuntamos imaxes. Nun dos fondos, a 10 metros, está un pequeno acantilado no que xa se cae ao mar. E por outro lado, pódese ver que a menos de 10 metros atopamos unha estrada principal con tráfico bastante denso. Distas caixas teñen o seu peso e razoamento. Por un dos fondos perdéronse varios balóns por caer ao mar, ademais de ser unha zona perigosa para recollelos os cativos. E polo outro fondo, xa os balóns golpearon vehículos que pasan pola estrada. E xa non só iso, porque se vai alguén nun vehículo de 2 rodas e un balón o golpea, cal pode ser o alcance dese sinestro? É por iso que dende este grupo municipal queremos que estas pequenas obras, que quizáis non teñan tanta repercusión como outras, necesitan a mesma supervisión ou mesmo máis, tendo en conta que neste caso os perigos pretos para os nosos cativos e para as persoas que circulan pola estrada cos seus vehículos sexan cales sexan. Polo que rogamos levantar nos fondos das pistas alo menos 2 metros á altura do valado, para o cal mesmamente se pode utilizar perfectamente reda de corda como a que se coloca nos campos de fútbol municipais. Moitas grazas. Señor Vidal, ten a palabra o señor Vidal para responderlle. Grazas, señor alcalde. Quedo meco de si por fin fixose meses o que non se fixo en anos. E si supervisanse esas obras, ainda que sexan pequenas, señor Vidal. Non se deixa nada de supervisar. Realmente, pouca diferencia hai do que o fondo que había antes ao fondo que hai agora. Si, centímetros. Se vai o balón agora, tenxense que ir antes. O problema xa ven de antes. Haberá que mirar logo, a ver. Centímetros. E máis, dixéronos, deronos as grazas moitos veciños de Castiñeras por amañar a pista neste tempo. Señor Vidal, pois o señor Vidal Álvarez ten tamén outra pregunta que pode formular neste momento. Os veciños tareiros levan tempo demandando unha marquesiña para poder esperar o autobús sen ter que estar a choiva nos días de inverno. Atendendo á súa demanda, este grupo municipal foi a comprobar in situ cos veciños cales poderían ser as mellores opcións para a súa colocación, así como o lugar máis idóneo para ubicala. Alí mesmo lle trasladamos o noso compromiso de comunicalo a este pleno para que o Goberno tivera conta da propia petición. Tendo tamén coñecemento de que dita estrada pertence á Deputación da Coruña, somos conscientes de que se precisa ter as autorizacións sectoriais requeridas. Polo que rogamos solicitar á Deputación da Coruña os permisos pertinentes para a ampliación da beira rúa, como indicamos nas fotografías, e que se poida cumprir ca accesibilidade. Utilizar unha das marquesiñas que se atopan provisionalmente no entorno do mercado municipal, xa que esperemos que máis pronto que tarde os autobuses poidan empezar a facer uso da nova parada central. Moitas grazas, nada máis. Grazas. Pois ben, dicirlle que solicitaremos un informe á Policía Local para ver as necesidades desa parada nesa zona e procederemos tamén a realizar
que tipo de actuacións teríamos que desenvolver para poder instalar esa marquesiña, si esa sería correcta ou outro tipo para permitir o tránsito peonil e que non haxa problemas de mobilidade. Unha vez se teñan eses informes feitos por parte dos técnicos do Concello, pois en todo caso trasladaríaselle á administración competente, que neste caso sería a Deputación. Hai unha iniciativa máis que é do señor Reiriz Bretal, o quen lle paso a palabra para que a poida formular. Boas tardes a todos e a todas. E pediría aos membros da corporación un pouco máis de respeto. Unha cousa ao mellor é alterarse un pouco e outra cousa é un insulto, señor Suárez Porta. Así que, polo tanto, pediría ao alcalde que sea capaz de moderar estes plenos. Dende o Grupo Municipal Popular de Ribeira, presento o seguinte rego en pleno. Fai non máis dun ano atrás, os que seguíamos a actividade política municipal desde a perspectiva contraria a que agora nos atopamos, escoitábamos unha e outra vez a reprimenda reiterada que dende a oposición se lle recriminaba ao goberno municipal daquel entón pleno tras pleno. Non sei se a conclusión que podemos sacar a día de hoxe é que aquel goberno non facía as cousas tan mal, ou este non as fai tan ben. Non sei se é que tiñan razón cando justificaban a problemática do mantemento, a dificultade para poder levar a cabo acredentada pola ausencia de orzamentos, ou non sei se é que este goberno é incapaz de poñer os mantementos ao día con orzamentos, con máis personal adicado a disposición completa da actividade municipal, e sendo, ademais, o goberno do mantemento, dito por vostedes, non das grandes obras, das que tanto falaban, e das parroquias, as grandes esquecidas. Pois ben, logo de casi 10 meses, nin rastro da maxia co que o señor Pérez Barral e o seu goberno tripartito ian solucionar todos os problemas de Ribeira, e xa vai alá case un ano. Pero antes as cousas non eran tan fáciles como dicía antes, ou é que agora resultalle ben difíciles. Exemplo da falta de mantemento nas parroquias é o estado no que se atopa o paseo do Río de Artes, na miña parroquia. E que foi traído a este pleno por outros partidos no pasado, poñendo o acento na necesidade de evitar infortunios persoais e de manter en condicións un dos espazos naturais máis concurridos do noso municipio, polo que pasean numerosas veciñas e veciños durante todo o ano. Pois ben, falta de limpeza no propio cauce do río, exceso de vegetación nos camiños, pasarelas de madeira totalmente rotas e descolgadas, falta e mal estado da cartelería e paneis ou estado deficiente do pavimento son algunhas das múltiples eivas que atopamos nun paseo rutineiro ao longo do río, polo que, por certo, realízanse andainas grupais con moita frecuencia. Por todo o exposto anteriormente, rogo a posta a punto do sendeiro do Río Artes, facendo as reparacións oportunas e necesarias para que esta estea en óptimas condicións nas vindeiras datas do bo tempo, na que será utilizado con máis frecuencia para disfrute da veciñanza e dos visitantes. Señora Redondo, a este pleno trouxemos fai bastantes meses a limpeza dos brotes e vostede díxome que a Artes que lle tocaba cada 3 meses. Non sei os meses que pasaron, pero desde logo pasaron bastantes máis. Sin máis, moitas gracias e pido un pouquiño de respeto hacia todos. Moitas gracias, señor Reiriz. Ten a resposta a señora Redondo. Bueno, para empezar, señor Vicente Reiriz, o cauce de limpieza do río eu teria que pedir a Augas de Galicia, non a nós, porque lle corresponde a eles. Xa que vostedes están en xunta, ben lle poden trasladar a solicitud. Bueno, como membros da oposición deberían de saber que Ribeira ten unha superficie de 68,83 km cuadrados. Como responsable do servicio de limpieza, como vostede dixo, a miña meta, xunto co equipo de goberno, é levar a cabo o mantenimento de todas as parroquias visitándoas cada 3
visitándoas aproximadamente durante 3 meses ao ano. O que nos permite isto ter un calendario planificado de rozas. Pode preguntar a calquera dos operarios que todos saben o seu calendario. En canto ao río Arlés, como dixo vostede, é un tema que foi moi recurrente durante os últimos anos, durante os diferentes partidos políticos, que agora actualmente estamos no goberno. A Brigada Municipal, sinceramente, non pode facer frente a este mantenimento continuado. E os recursos económicos que nos deixaron nas arcas municipales, como ben saben, foron bastante limitados, por non decir existente. O que sí había de existencia eran deudas a barrer. Desde a miña concejalía contactei con diversas empresas para buscar un presupuesto o máis asustado posible. Sí, sabes as imágenes? Sí. Home, hasta o día de hoxe gafas non me fan falta. Para ter un presupuesto o máis asustado posible. Para ter un presupuesto máis asustado posible para asustarnos á situación económica a que nos estamos enfrentando ahora mismo no Ayuntamiento de Ribeira. Este presupuesto son 5.000 metros cuadrados de río, de limpieza de río con la retirada de vertidos puntuales que pueda haber en las inmediaciones de este y también un mantenimiento exhaustivo que se realizará como mínimo 3 veces al año como propósito de mejorar la utilidad de uso y disfrute de este rincón paradisíaco que procedemos a tener en la parroquia de Artes. ¿Quedoulle claro? Por favor, non poden entrar en diálogo, señor Reiriz. No, díxenlle, cada 3 meses non, dicen 3 veces ao ano. Como comprenderá, con 68,83 kilómetros cuadrados que ten Ribeira, non podemos proceder a facer o que usted di. Pode preguntar aos seus compañeiros que xa antes que a min xa estuveron eles e non foron capaces a facelo. Polo tanto, nós o que intentamos é mellorar e non andar saltando de parroquia en parroquia, ahora limpo yo ao veciño que é meu amigo, como facían ustedes. Nós empezamos nunha parroquia, empezamos nun punto e terminamos noutro. Vale, señor Reiriz, veña. Grazas, señora Redondo. A seguinte pregunta é da señora San Pedro Fernández, a quen lle cedemos a palabra para que poda formulala. Ben, gracias. Recentemente temos recibido queixas por parte dos veciños que viven no entorno da Praza do Concello, como a de comerciantes e tamén de viandantes en referencia aos cambios de contenedores de lixo que se atopan nos soportais frente á Casa Consistorial. Sabemos que é unha zona de moito comercio, que polo tanto se xenera abundancia de residuos de cartón, mais tamén é unha concurrida zona de moitas vivendas nas que se xeran moitos residuos orgánicos. É por iso que os veciños non acaban de entender o cambio de contenedores feito recentemente, que lonxe de mellorar o servicio veciñal crea un malestar polo lixo que acaba esparcido pola rúa, orixinando problemas de suciedade e salubridade. Creemos que nesa zona hai que equilibrar máis e mellor os utilitarios que dan servizo, posto que ter 3 contenedores de cartón fronte a un de plástico e outro de residuos orgánicos, sendo este o que máis se utiliza, pode levar a que se dean situacións como as referidas máis abaixo con imaxes, que son da semana pasada, pero que onte se volvían a repetir prácticamente as mesmas imaxes porque outros veciños diferentes enviáronas tamén. Aproveitamos esta exposición de feitos para incidir na necesidade de unha limpeza máis exhausta e habitual nos soportais sinalados. Supoño que isto non terá tampouco que ver co problema económico que lle deixamos, aínda que para outras cousas, como para ese flamante repostero, 1.500 euros, aínda os tiñan no peto. E ben, é un continuo lugar de paso peonil, é un espazo destinado, ademais, pois na súa inmensa maioría a establecementos de venta local, polo que creo que supón pois un desagravio para eles atopar as inmediacións deses negocios con restos de lixo todos os días por resultar insuficientes os contenedores destinados ao mesmo. Polo exposto, quería formular a seguinte pregunta. Cal é o motivo do cambio desos contenedores deixando únicamente un para uso de residuos orgánicos e gustaríanos saber se van a tomar medidas dende o goberno local para mellorar e mesmo para poder solucionar pois esta problemática que se leva repetindo pois nas últimas semanas. Nada máis e moitas gracias.
gracias. Moitas grazas, señora San Pedro. Para respostarlle, ten a palabra a señora Redondo. Vale. Señora San Pedro, quérolle comunicar que o motivo do cambio tamén foi solicitude dos veciños debido a que preferían non ter contenedor de residuos nos soportales debido ao que está vostede comentando, que hai unha serie de personas que tiran a basura, en plan, tiran onde teñen que tirar, que serían os contenedores. Eu asumo a miña parte de culpa cando mandin retirar ese contenedor e trasladalo a outro sitio, pero bueno, vendo a situación que se está generando con estes contenedores, regresaremos á ubicación actual o contenedor orgánico, debido á alta demanda deste uso, para restablecer o servicio e chegar a unha normalidade. Tamén quero lle comentar que nos buscamos outra alternativa para intentar contentar a todos os veciños que presentan o malestar, cousa que durante 12 anos estuveron facendo proposicións polo rexistro, nunca se lle fixeron caso. Eu o único que intento buscar unha alternativa é unha solución. Agora buscarei outra solución, volverei a poñer o container e cambiarei outros de sitio, para que tanto comerciantes como veciños non teñan ningún tipo de problema. Pero asumo a miña culpabilidade de cambiar o container e intentar buscar unha solución. Mais nada, moitas gracias. Moitísimas grazas, señora Redondo. Ben, pois rematando a orde do día, hai unha persoa que fai uso do regulamento de participación veciñal, a quen lle pido que poida subir para ter a palabra durante un tempo de 5 minutos. Boas noites, xa lle deixei a ustedes aí un pequeno dossier das actividades, das, digamos, solicitudes que teño feito en relación a este tema do cambio simplemente do traslado mínimo, como figura aí na primeira petición que se fixo, da caseta da 11. E despois das peticións que fun facendo arredor do informe ese primeiro que vostedes conocen e dos informes seguintes. Ese informe primeiro, saben vostedes que é un informe que non está rexistrado, nin pedido, nin como emitido na xefatura de policía local. Teño pedido copia e teño pedido acceso ao expediente. Non se me dou nin copia nin acceso ao expediente ata este momento, pero creo que teño dereito a conocer ese expediente. O expediente, a petición, figura aí, para conocer como se levou a cabo, digamos, a tramitación das dúas solicitudes que rematan nas dúas resolucións do Concello. Esta é a situación actual do paso das furgonetas. Esta. É a mesma situación que había o 1 de marzo. O 1 de marzo do ano pasado, non deste ano. Sigue sendo o mesmo. Entón, chega un momento en que me pregunto, ao mellor lles pode resultar como palabras de insulto, pero que non o son. Que é o que leva a que o Concello de Ribeira non poda modificar a posición desta caseta? Indolencia, incompetencia ou impotencia? Non encontrei unha palabriña para non me dá a gana. O último que ten ocurrido aquí é que tuvo que baixar de Santiago a presidenta da Gadea para tratar de mover un pouco esta situación. Para nada serviron máis de 300 firmas entregadas neste Concello. Para nada.
teñen vostedes aí os textos, tamén os dous textos, cos que se fixeron esa solicitude. Os cidadáns de Ribeira non contaron para nada. Miren, hai unha palabriña que non é un insulto, que é unha actitude que está recollida no dicionario da Real Academia Española, pero non na galega. Papanatismo. Papanatismo é quedar fascinado pois por unha actitude, por unha persoa, por unha moda. Parece ser que como vais á presidenta de Agadea, desde Santiago, que é unha cidadán de Rianxo, e que é presidenta da Agadea, como podería ser eu, porque eu tamén son membro da Agadea, parece que entonces sí recibe, pois, digamos, unha atención e se queda en que, bueno, se van a facer algunhas modificacións en canto ao acceso polo paso de peatóns, se elimina aquelo que se resolveu o 16 de marzo, totalmente, e se queda en que a 11 vai a cambiar a caseta por unha caseta máis estreita. Non sabemos cantos centímetros máis estreita. E que o fará no seu momento. Pero hai máis dun mes deso e non se leva feito nada. Creo que, como dixo aquí un concelleiro do goberno, se trata de mellorar as condicións de vida dos cidadáns de Ribeira. Creen que se pode deixar en mans dunha empresa privada, que é unha empresa privada, di a Wikipedia que é unha asociación de dereito público sin ánimo de lucro, a solución a este problema? Tanto este goberno non resolveu nada, este goberno leva, o goberno actual, leva con conocemento desta situación desde o 26 de setembro. O 26 de setembro, no despacho da Secretaría, entregouselle copia da solicitude. E ademais se informou de que tiña conocemento de que ese informe non estaba registrado. Eso foi o 26 de setembro. Van alá 7 meses. O anterior goberno resolverá en 15 días. Pero resolverá malamente. É esa parte que está aí tachada. Pero bueno, no seu descargo estaban suxestionados. Porque di aí que era unha suxestión. Non, que era unha suxestión non, que suxestionaba. Suxestionar é hipnotizar. Unha cousa é unha suxestión, outra cousa é suxestionar. O informe seguinte, bueno, é un informe que parece que recolle, que asume o primeiro informe. Porque o di aí, é o que teño aí subliñado, rodeado de que complementa o primeiro informe. Aínda que nin siquiera sea capaz de precisar a data, tamén teñen aí que pon con data desconocida. Hai quen se sorprende de que eu este aquí. Sí, hai quen se sorprende de que eu este aquí. Estarei aquí ad eternum, hasta que isto se solucione. E con isto recorrerei as parroquias. Con esta foto, que causou sensación, volvo a repetilo, na xefatura de tráfico da Guardia Civil de Tráfico de Santiago. Moitas grazas. Ben, pois para darlle resposta á súa inquedanza, voume remitir ao explicado no anterior pleno. Básicamente, cando se nos puxo en coñecemento este problema, efectivamente, o concelleiro de Servizos Sociais e máis eu estivemos ali vendo in situ os problemas que había con esa
esa caseta da 11 e os problemas de mobilidade que pode suscitar calquera persoa usuaria de Agadea, e estivemos falando coa súa presidenta e tamén con traballadoras que son conductoras dese transporte adaptado. Unha vez in situ, comentamos a posibilidade que había de manobrar e de facer unha solución para que nos días de chuvia e de moito mal tempo puderan acceder hasta a porta de Agadea. Este goberno adoptou unha decisión que está consensuada co equipo técnico de Agadea, é dicir, coa súa presidenta, tamén coas traballadoras que manexan o transporte adaptado e, por tanto, esa solución que se facilitou ten o seu pleno aval. En breve pintarase unha praza para que poida virar ben ese transporte adaptado e remítome ao xa comentado anteriormente. Eu lamento que esta solución non lle satisfaga a vostede, pero realmente este goberno ten que mirar polo interese xeral. En este caso, esa solución vela polo interese xeral, é avalada pola maioría de persoas que están usando Agadea neste momento, tamén polo seu equipo de traballadoras e, por tanto, é a solución que neste momento temos. E, ademais, infórmolle de que sí que se falou coa 11 para ver a posibilidade de poñer unha marquesiña un pouquiño máis pequena que permitise a virada deses camións facilitando esa manobra. Por tanto, creo que esa problemática está solucionada con esa solución que acabamos de adoptar e se quere remarcar algo máis o concelleiro de Servizos Sociais, ten a palabra. Señor Pedro Martínez, vamos a ver. Non sei se usted va a venir aquí en eterno, por cierto, es in eterno, las veces que quiera usted, pero esta concejalía y este alcalde, como lo he explicado, nos hemos reunido con la dirección y desde que me he reunido el alcalde y un servidor con Agadea, hemos hablado, Agadea y yo, varias veces de este tema. Varias veces. Yo me dirijo a Agadea y a la presidencia, con todos los respetos hacia usted. Pero la respuesta y la petición que nos han hecho está bien consensuada y nos han dado, espérese un momento, nos han dado la razón. Estamos estudiando eso, estamos esperando la respuesta al 11, como lo ha dicho el alcalde, y aún el otro día pues tuvieron un problema con unas rejillas de pluviales, que como sabe usted que hay una persona ahí, lo hemos resuelto, tenemos una relación muy cordial y han entendido perfectamente nuestra propuesta. Si usted está empeñado in eterno buscar otra vía y seguir protestando día tras día, pues usted está en su derecho. Pero le puedo decir que Agadea, esta concejalía y este gobierno estamos trabajando en conjunto y esa es la solución que se va a hacer. Entrada por ese paso de peatones, aquí no va a haber ningún movimiento semafórico, como dice usted aquí, porque no es necesario. Con esas dos plazas el giro es correcto y la caseta, no estamos hablando de centímetros ni metros, serán casetas nuevas, como hay de la 11, precisamente en algunos puntos, que el espacio va a ser más que suficiente. Y no hay más que decir, asunto cerrado, señor Pérez Martínez, nada más. Asunto cerrado con Agadea, ya está. Señor Mariño, rematou? Sí, pois levántase a sesión.